Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e vamos a dar comenzo ao pleno desta corporación provincial para correspondente ao ordinario, correspondente ao mes de decembro co que pechamos o ano. Bueno, antes de iniciar co desenvolvemento do orden do día, teño que dar conta dun escrito que afecta ao resto do pleno e, por tanto, que debemos resolver en primeira instancia, non? Trátase do escrito presentado por don Xosé Carlos Valcárcel do Val, no que solicita, por favor, a baixa no Grupo Provincial Socialista da Deputación dende a data de asignatura que foi o 18 de decembro. Obviamente, este escrito foi trasladado á Secretaría Xeral daqui desta propia institución e aquí o secretario lle pido un informe sobre o punto porque é un tema xurídico para ver como afecta o mesmo o desenvolvemento da sesión e posteriores actos derivados do mesmo. Ten a palabra o secretario. Sí, gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Nada, simplemente, moi brevemente, indicar que, bueno, como todos vostedes lembran, na sesión organizativa do 3 de agosto do 23 constituíron os grupos políticos provinciais, neste caso o Grupo Socialista constituíse con 7 deputados e deputadas. Despois de algunha variación, a última modificación no pleno de agosto deste ano, coa toma de posesión, entre outros, do deputado don Xosé Carlos Valcárcel do Val. No día de onte, como dixo o presidente, presentou un escrito con número de rexistro de entrada 68681, no que, procedo a ler literalmente, solicita a baixa do Grupo Provincial Socialista da Deputación desde a data da asignatura. En consecuencia desto, a partir de agora, o réxime xurídico aplicable a este deputado será o de deputado non adscrito, coa regulación que se contén sobre todo no artigo 73 da Lei de Bases de Réxime Local e particularmente no Regulamento Orgánico Provincial nos artigos que procedo a citar, que son o 4C, 6.1, 9.2 e 12. Polo que respecta, se refire concretamente á actuación corporativa no pleno de hoxe nas vindeiras sesións plenarias e da aplicación ao artigo 4C do Regulamento Orgánico anteriormente mencionado, que literalmente dispón o seguinte: o tempo de intervención dos deputados e deputadas non adscritos será a metade do establecido para os grupos políticos nas diferentes quendas de intervención. No caso de que existan varios membros non adscritos, que non é o caso polo de agora, o tempo de intervención previsto repartirase entre todos eles. Nos plenos, a orde de intervención comenzará polos deputados non adscritos e, a continuación, intervirán os grupos políticos de maior a menor representatividade. Por último, e polo que se refire ao réxime xurídico xeral que afecta tanto a este deputado como ao Grupo Socialista, que ve minguada a súa representatividade de 7 a 6 diputados, o presidente, antes de comenzar o pleno, pediume que emita un informe por escrito e eu entendo que a principios da semana que ven estará elaborado e se trasladará á presidencia tanto ao interesado como aos grupos políticos da corporación. Moi ben. Bueno, pois creo que efectivamente quedou exposto xa a situación que se deriva do mesmo e dar conta. Está efectivo o acordo, como non pode ser de outro xeito. Bueno, efectiva a situación, como non pode ser de outro xeito. Sabemos as reglas que afectan este pleno en canto ao turno de intervencións e ao tempo de intervencións en cada unha delas e a partir de aquí iniciamos o desenvolvemento do pleno previsto para hoxe. Conforme ao orden do día, no primeiro punto temos a aprobación da acta da sesión anterior correspondente á ordinaria do 28 de novembro de 2025. Foi remetida, se hai algunha cuestión que aclarar, se non, dámola por aprobada por unanimidade. No segundo punto do orden do día, adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento dunha administración digital. Como proposta do Grupo de Goberno, ten a palabra Plácido Álvarez. Ben, bo día. Gracias, presidente. Señoras, señores diputados, vamos a ver que isto parece un velatorio. Vamos a estar porlle un pouco de alegría a isto, hombre. Pero en todo caso, como dixen en comisión, que haxa espírito navideño. Ben, bromas aparte, pasamos ao punto que nos ocupa, que, como ben dixo o señor presidente, é un convenio que xa data do 12 de decembro do ano 18, onde a Xunta de Galicia e a FEGAN asinaron este convenio que nos ocupa para o desenvolvemento da administración electrónica na Comunidade Autónoma de Galicia. Este convenio foi prorrogado varias veces
a través de distintas adendas hasta o 31 de decembro do ano pasado, ano 24. Perdón. Neste momento que se pretende? Pois única e exclusivamente dar continuidade ao devandito convenio a través desta proposta na que, ademais dos servicios públicos incluídos nos convenios anteriores, engádense novos ámbitos de actuación en relación ao desenvolvemento e xestión dos recursos digitais, dado que todo é dinámico e a administración pública tamén. Coincidirán comigo que neste contexto os aspectos normativos, organizativos e técnicos da seguridade e información son moi complexos e os riscos que implica a ciberseguridade aos que están expostas todas as administracións galegas aumentan cada día e esta casa ten algún exemplo non moi lexano. Por tanto, búscase alcanzar unha administración pública galega coordinada, cohesionada, interrelacionada, interoperable e, sobre todo, eficiente para a cidadanía, coa finalidade de dar cumprimento á legislación vixente e, claro, tamén futura. E cales son os obxectivos deste convenio? E xa digo, resumindo moito. Entre outros, no seu obxectivo 1, a conexión á rede corporativa da Xunta de Galicia, a conexión á rede SARA, a rede administrativa do Estado, servicio de notificacións, plataforma de contratos de Galicia, moi importante, plataforma de licitación electrónica SILEX, sistema de facturación electrónica, servicio de certificación digital e tamén sistema de traducción automatizado, moi importante nos concellos pequenos. E digo estos entre outros. E no seu obxectivo 2, dispoñer dun catálogo de medios e prestacións de autoprovisión para suministracións, obras e servicios nos que Antega pode actuar como órgano de contratación centralizada. Un pouco, como saben vostedes, esa centralización que tamén podemos ter coa Federación Española de Municipios e Provincias. A adhesión ao obxecto 1, que xa acabo de dicir, o catálogo de servicios, considerarase vixente a adhesión das entidades locais que suscribisen o convenio previo no seu día. E para o obxectivo 2, eso sí, o catálogo de medios, as entidades locais sí que necesitan adherirse expresamente a este novo convenio. Considero importante destacar que a Diputación podrá colaborar e subrogarse nas obrigacións dos concellos de menos de 20.000 habitantes, como saben todos menos a cidade, derivadas deste convenio e dos acordos de uso. Espero que así sea e a vontade do presidente deste grupo aí está. A colaboración deberá formalizarse mediante un acordo entre a Diputación e os concellos interesados e informando tamén a Xunta de Galicia. E a duración deste convenio será hasta o 31 de decembro de 2028. Nada máis polo momento. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións, vamos a estar non escritos. Bo día a todos e todas. Moitas grazas, señor presidente. Simplemente decir que o convenio da FEGAMP foi elaborado por técnicos da FEGAMP, polo tanto, na FEGAMP traballase con técnicos competentes, como en casi todas as administracións ou todas elas, e que os objetivos son os que procede que se xestionen desde a Diputación e, polo tanto, todas as conexións que fagan referencia ás redes das diversas administracións e de xestión e que acheguen tamén a administración á veciñanza e á cidadanía, polo tanto, ten que ser benvida. Conta ca miña aprobación. Grupos. Deo. No. Bloque. Bueno, pois, pola banda do Bloque Nacionalista Galego, máis que nada fago a intervención porque estábamos acostumados a debatir e agora debatimos bastante menos, voto de menos aquelas diatribas, que en xeral, por moito que nos digan despois que somos os do non, recordará vostede que casi sempre chegábamos a acordos, non? E ao final incluso decíamos que non teríamos problemas nas nosas casas precisamente por eses puntos de encontro. Creo que a verdade é que hai que reivindicalos na política actual porque está ben que os haxa posibilidade de atopar solucións máis que de buscar enfrontamentos. En este caso, unha vez máis, pues estamos de acordo, efectivamente, e vamos a respaldar, por suposto, este acordo porque entendemos que é bon para esta administración e para as administracións locais en xeral. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Bo día a todos e a todas. Bueno, non é fácil
nos tempos actuales que as distintas administracións se poñan de acordo. Isto parte dun acordo da FEGAN, onde están representados todos os grupos políticos, e nos felicitamos porque tamén a Diputación este neste acordo e o noso voto vai ser a favor. Bueno, pues perfecto. Creo que non hai ninguna intervención máis. Sí, sí, diga. Sí, permítame, presidente, Sí, sí. no espírito navideño que reclamei, que é verdad que señor Varela, os nosos debates, por lo menos o meu, durante 14 anos, que deu pa moito, pero moitos deles con vostede, a verdade é que deu gusto pois debatir porque sempre se buscaba o positivo para a provincia, que peso estamos aquí. Vamos a reivindicar, por lo menos vostede e eu, espero que os máis compañeiros tamén, e se non habrá que aplicar aquilo que dicía Pío Cabanillas, cuerpo a tierra que vienen los nuestros. Bueno, pues os debates son sempre benvidos, verdad? E sobre todo se chegamos a acordos que é o que fai falta nestes tempos tan complicados. Bueno, isto creo que estamos todos de acordo, así que procede a votar, vale? Por favor. Vale. Unanimidade. Seguimos. Nos seguintes puntos trátase, vamos a debatilos conxuntamente o punto do 3 o 9, ambos inclusives, porque en todos os casos se trata da aprobación de adendas ao convenio de colaboración entre a Diputación Provincial e diversos concellos, concretamente para a construción de residencias da terceira idade, concretamente o da Teixeira, o de Laza, o dos Blancos, o de Piñor, o de Trasmiras, o de Xunqueira da Ambía e o da Gudiña. Bueno, como saben, estas residencias fixéronse ao beiro dunha convocatoria da Xunta de Galicia, que financiou boa parte da construción e logo pois a Deputación fai aportacións tamén nesta liña de apoio neste caso a política social, complementando evidentemente achegas cos concellos por a súa non terían capacidade de facer. E, polo tanto, o que se fai aquí é unha adenda para garantizar e darlle seguridade xurídica a esas aportacións plurianuales que o que nos indicaron tanto desde Secretaría como desde Intervención. E dito isto, pois ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Ai, Bernardo, non sei se me vou poñer celosa, porque prefiro debatir con Plácido que comigo, Bueno, unha broma. Bueno, neste caso, como ben dixo o presidente, bueno, pues tratanse dunha serie de residencias que teñen a subvención da Xunta de Galicia e sen a aportación, neste caso da Diputación, pois non se poderían levar a cabo. Algúnas delas tamén teñen aportación municipal e incluso unha delas pois ten aportación privada. O certo é que os importes non se tocan, o único que se cambia é pois o que ten referencia pois ao prazo de xustificación, que xa que a Xunta de Galicia tamén o amplía ao 30/6 do 2026, por neste caso, pois a Diputación tamén amplía neste caso o prazo a mesma data para que podan os concellos pois ter máis prazo para poder executar e levar a cabo estos centros residenciais tan necesarios na nosa provincia. Nada máis e gracias. Pois moitas gracias. Sin intervención. Sin intervención, o Grupo Mixto, tampouco Democracia. Benega. Bueno, pois nós vamos a respaldar este acordo, pero con todo ten moito que ver con unha moción que se vai debatir despois, que é o tema dos servizos sociais e de que son as competencias. É certo que neste caso os concellos, por unha necesidade certa da nosa poboación, ademais unha poboación maior en moitos casos, na maior parte dos concellos ou en todos os concellos da provincia, podemos decir, necesitan estes servizos. Pero ao mesmo tempo son uns servizos que eu sigo dicindo que non son competencia municipal e ao final o que acabamos facendo é os concellos, por unha necesidade certa, facernos cargo de facer unhas residencias porque lle dan axudas. Neste caso, efectivamente, a Diputación e, sobre todo, a Xunta de Galiza. E eu creo que aí a Xunta de Galiza exerce un papel, bueno, pues, digamos, de botar balóns fora. En vez de facer residencias da propia Xunta, o que fai é darlle cartos aos concellos para que se metan nesa necesidade que teñen, que é facer eses centros de atención a persoas maiores e eu entendo que a Deputación, unha vez os concellos toman ese paso, efectivamente acaben axudándolles a cometer esa empresa, non? Pero, dende logo,
eu sigo indo ao fondo da cuestión. E o fondo da cuestión é se os concellos teñen que ser aqueles que se doten de residencias para maiores, non? Porque eu creo que competencialmente eso non é o seu obxectivo e ao final o que fai é que os concellos fagan cun esforzo público unhas residencias que acaban sendo xestionadas por privados. E a verdade é que non deixa de ser algo bastante, vamos a decir, non sei se esperpéntica é a palabra, pero cando menos algo complexo de asumir por parte dunha administración pública. E ao final, pois sí, efectivamente, pon cartos a Xunta, pon cartos a Deputación, pero quen vai ter que bregar con ese asunto que é fundamental, insisto, como acción social cara aos veciños, vai ser unha administración local que en moitos casos dificilmente dá tapado os buratos que xa ten en todos aqueles elementos que son da súa competencia. Entón, sei que predico no deserto, porque ao final, cando os concellos, especialmente ademais os pequenos, teñen esta necesidade e lles aparece unha axuda, se meten de cabeza neles, porque nesto sabemos que, independentemente da cor política é así, pero non deixa de ser unha falcatruada, por decirlo suavemente, que nos fai a administración que realmente é competente na atención aos nosos maiores, que é a Xunta de Galiza. E non quero deixar de decirlo cada vez que teña oportunidade. Por lo tanto, apoiaremos esta proposta, porque evidentemente sí que é necesario, unha vez se meten os concellos a facela, pero o que teríamos que reflexionar é se son os concellos que teñen que facer esta actuación. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Sí, nesto coincidimos ca línea argumental que expuso o compañero BNG. Indudablemente unha cousa o procedimento que se nos traeus aquí, que indudablemente vamos a votar a favor, como non podía ser de outra maneira, e outra cousa o fondo da cuestión, que é que unha vez máis a Xunta de Galicia que sería competente para realizar estes servicios, para prestar estes servicios, e para dotar nos concellos estes servicios tanto de residencias como de centro de día, pois unha vez máis se traslada aos concellos e estes, no fondo, ao final, o que fan é trametilla a entidades privadas porque eles non son capaces de gestionar públicamente. É un sistema perverso, indudablemente, pero, bueno, o que nos trae aquí, que é a modificación esta, vamos a aprobar indudablemente como non podía ser de outra maneira. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí, segundo turno. Tedes un problema con demonizar sempre a xestión privada e estes concellos fan estes centros, algúns xestionáranos directamente porque hai algún concello que o fai e a maioría van a utilizar operadores privadas, pero tamén hai que pensar que seguramente teñan plazas concertadas, que son plazas públicas. Por tanto, non sei tampouco cal é o problema. E creo que vos confundides en algo. Sempre insistides en que a competencia non é local e a competencia é local dende que o bipartito o puxo nunha normativa. E así... Sí, porque consultei bastante documentación, yo vi bipartito, puxo que a competencia era municipal, pero neste caso é unha competencia delegada e que non ten que cubrir económicamente pois neste caso a Xunta e o Estado, as competencias en materia de dependencia. Pero a competencia é municipal e xurídicamente está revisado. No 2008 fostes vos quen o acordastes. Así que, bueno, vamos a respetar neste caso, todos votamos a favor a autonomía municipal e se os concellos queren promover residencias porque entende que son infraestructuras necesarias e servicios necesarios para os seus concellos, pois se a Xunta e a Deputación se manda a man para axudar, pois eu creo que o debate non é outro. Sí. Como dijo Bernardo, esto parece más bien la moción que trae el Partido Socialista. Vamos a ver, aquí ya se ha traído varias mociones sobre el SAF y sobre las cuáles eran las competencias propias, cuáles eran las competencias delegadas y cuáles eran las competencias que a uno le daba la gana. Y yo creo que es verdad que muchas veces los jurídicos ni ellos se ponen de acuerdo porque o las leyes están muy mal hechas o no hay Dios que los entienda, pero lo que sí está claro es que los que tienen que poner el dinero es la Xunta de Galicia y el Gobierno central. Y si ellos ya son los primeros que no cumplen, luego no nos vengan con ningún tipo de exigencia. Y bueno, creo que el debate va a ser otra vez muy repetitivo, pero creo que aquí habíamos quedado bien claro que la competencia desde luego no es de la Diputación. Muchas gracias.
Vale, efectivamente vamos a ter o debate despois, pero quen puxo na picota a xestión privada foi o Consello de Contas, non o Bloque Nacionalista Galego. Fixe un informe bastante exhaustivo e claro ao respecto das diferencias que había entre a xestión pública das residencias e a xestión privada. Está aí, non o decimos nós. E non poñía especialmente ben as privadas. Falaba máis ben de que a xestión pública era, dende todos os puntos de vista, moito mellor para o usuario. A partir de aí, e que despois desas leis ve unha lei que ademais fixo o señor Montoro, debeu de ser o que fixo, polo menos o meu punto de vista, ben, porque o señor Montoro tamén ten as súas, non? Pero non é obxecto de debate nesta Diputación Provincial. Pero a lei 27 de 2013, de 27 de decembro de accionización e sostenibilidade da administración local, é moi clara. E moi clara, efectivamente, pódense delegar as competencias. Pódense delegar, non é obligatoria a delegación. E é máis, tenas que querer o Concello. Vale? Claro, cal é o problema neste caso? O problema neste caso é que non é o que o Concello queira ou non queira. É que se a Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias, non che fai a residencia e ti tes un 40 ou un 50% da poboación maior de 65 anos, que faz? Dicelle, non, mire, eu desenténdome desto. Non é que aceptes a competencia, é que non che queda outro remedio. Eu aquí estou defendendo o municipalismo. E dame igual que sea a Xunta ou o Estado. Porque o problema que o ten, ao final, é o Concello, que é o que se carga con ese servizo que non debería de ter. E que, en último caso, efectivamente, como decía Rafa, debería ser absolutamente asumido o custo económico entre Xunta e Estado. E que se maten entre eles, Eu non entro aí quen pon e quen non pon. Pero que me solucionen o problema, porque eu como Concello, se asumo as competencias é co 100% de financiamento. E é o que nos está cumplindo hoxe. E é un problema para os concellos, e especialmente para os máis pequenos. Eso é o que é absolutamente evidente. Pero, bueno, que sí, que vamos a votar a favor. Vale, moitas grazas. Sí, algunha cousa máis? Non, bueno, máis alá do debate eu quería poñer en valor efectivamente unha realidade, e é que a realidade, cando a veces se fala da discriminación que sufre a provincia de Ourense, pois aquí creo que é un caso de discriminación positiva, xa que a provincia de Ourense captou de inversión da Xunta de Galicia prácticamente o 80% das residencias que se fixeron. Aquí se propoñen, se os meus datos non están mal, son 12 millóns de euros en 16 centros que se financian, non? E o que fai a Diputación con 2 millóns e algo de euros é posibilitar que haxa todos estes centros, efectivamente residencias, porque además desto van centros de día e van a outros lugares, e creo que con eso melloramos enormemente a rede de asistencia social, neste caso, na provincia. Bueno, pois, insisto, creo que a veces cando aquí parece que pause remas e pause non remas, cando hai unha inversión que nos favorece moito, pois parece que o problema é das competencias. É certo que a alternativa é o que decía vostede, claro que sí, fan unha residencia calquera concello, se non fan unha residencia a Xunta, ou co diñeiro do Estado, co diñeiro da Xunta, ou co diñeiro do quen sea. Evidentemente, pois todos la queremos, pero se non la fan e nos dan a opción de financiárnosla en boa medida e temos unha solución importante e ademais se concertan plazas, tampouco me parece mal a decisión xa como se ven aquí de todos os veciños, de todos os concellos de diferentes colores políticas. É dicir, isto non é unha cuestión de colores políticas, hai dos tres partidos, efectivamente, que aceptaron a construcción de residencias. E, por lo tanto, eu creo que aquí o que reivindico é ese papel que temos a Diputación para chegar onde non chegan os concellos e complementar, neste caso, captando unha inversión moi importante da Xunta de Galicia. Moi importante, que xa digo, pois supuxo prácticamente o 80% da inversión de todo Galicia nesta área veu, ou neste programa de construcción de residencias, veu para Ourense. Dito isto, vamos a votar, que creo que non hai moito problema aquí. Venga, a favor. Por unanimidade. Entendemos que son as votacións para todos, non? Non votamos unha a unha. Non, son para todos, debate conxunto e votación conxunta. Perfecto. Vale. Vámonos logo xa dun golpe ao punto 10 do orden do día.
Empezamos xa co apartado de mocións, e concretamente, neste caso, a moción de BNG para demandar a posta en funcionamento dunha sede operativa da Deputación de Ourense na comarca de Valdeorras. Ten a palabra José Manuel Puga. Moi bo día a todas e a todos. Bueno, esta moción que presentamos veu precedida xa hai uns meses de unhas preguntas que fixemos en comisión, e quero recordar que en pleno tamén, sobre a advertencia que facíamos da situación dun inmoble titularidade desta Deputación Provincial no Concello da Rúa, e que estaba a provocar algún que outro problema de seguridade, non? Bueno, pasado o tempo a situación mantense, a situación que nós denunciábamos a fai uns meses, e considerábamos oportuno, uxe, traer aquí unha moción nun sentido bastante máis amplo, non? E por que digo que con esta moción pretendemos facer un contido moito máis amplo co mero arranxo da situación de deterioro que ten o edificio? Bueno, pois basándonos básica e fundamentalmente na situación que ten a comarca de Valdeorras, é unha comarca, bueno, pois que está, por desgracia para eles, alonxada da capitalidade, no que as infraestructuras das que dispón, especialmente as infraestructuras viarias, son complicadas, igual que no ferrocarril, por lo tanto, poderíamos e podemos asegurar, sin ningún xénero de dudas, de que é unha comarca que está moi deficitaria en infraestructuras. Por lo tanto, isto agrava o que ven a ser a calidade de vida e o que pode ser a comparativa coa situación que temos outras persoas que non vivimos ali. Sobre todo cando temos que facer algún trámite, cando temos que facer papeleos, que por moito que estemos na era digital, siguen sendo infinidade del. Eu todos os días, cando falo con xente que ten que facer tramitacións, dime que a pesares de esa lei de procedimento administrativo e todas as normas que facemos para evitar papeleo, ao final, calquera norma ou lei que facemos para quitar papéis implica un papel máis. Gústenos ou non nos guste, non? Por tanto, o que nos move en estos momentos na presentación desta moción é un obxectivo máis amplio. Un deles, tal e como decía eu, é mellorar os servizos dos que dispoñen as veciñas e veciños da comarca de Valdeorras, dos 9 concellos que compoñen a comarca de Valdeorras. A explicación está, na exposición de motivos, pero é perfectamente comprensible por parte de calquera de nós, pero paso a relatar xa os puntos dos acordos porque que pretendemos nós plantexar con ese edificio. Ese edificio foi comprado no ano 2022 en un estado de abandono, en un estado deplorable de uso, precisamente para tratar de recuperalo e rehabilitalo co obxectivo de que tuvera servicios e dotar ali de servicios que lle competen a esta Diputación Provincial para poñelos acercalos á cidadanía das veciñas e veciños de comarca de Valdeorras, e nós o que traemos nesta moción non é nin máis nin menos que eso, que se traslade á práctica aquel obxectivo que se marcou na compra dese edificio no ano 2022, penso que era en agosto do ano 2022. E para que servicios pode dotar para a comarca de Valdeorras? Pois pode ser para oficinas de xestión tributaria, de recadación, de asistencia técnica, soporte de servicios ou de atención á cidadanía e coordinación cos distintos concellos. Por iso non estamos falando única e exclusivamente, señora deputada da comarca de Valdeorras, de unha oficina de atención á xente, que nos parece ben ter unha oficina de atención, pero isto é moito máis que eso, non se limita solamente a atender as persoas que ali podan requerir algún tipo de asistencia ou de consulta. Non, trátase de dar o servicio na comarca de Valdeorras. E máis, é unha comarca na que o que estamos vendo, aparte de servizos como pode ser o saneamento, alcantarillado, auga ou o lixo, hai concellos que xa están requerindo de máis servizos desta Deputación Provincial, con temas, por exemplo, recadatorios. É dicir, a tendencia dos próximos anos é que os concellos deleguen na Deputación Provincial cada vez a solicitude de máis servizos. Bueno, pois favorezamos tamén a esos concellos dotando de un edificio no que poida ser como edificio administrativo da comarca de Valdeorras. E iso sirve tamén para descentralizar os servizos dentro da propia comarca.
Ese é un obxectivo o fundamental, que é dotar a comarca de un edificio administrativo e achegar os servicios á cidadanía de Valdeorras. Pero, como decía, hai dous obxectivos máis detrás desta moción. Un deles é a recuperación dun edificio senlleiro singular, figura no propio frontal do edificio, o ano de remate, foi no ano 1949, non? Por tanto, está a cumprir 80 anos. É un edificio emblemático que está pegado, ademais, ao que no seu día fora o Concello da Rúa, non? É moi cerquiña do actual Concello da Rúa. Por tanto, axudaría tamén a non deixar en abandono, sobre todo tendo en conta que é propiedade desta Diputación. Non estamos falando nin tan sequera de comprar un edificio que está en mal uso para rehabilitalo, sino que xa é propiedade e tiña ese obxectivo. E despois hai un terceiro obxectivo que é moi importante, pero como é mellor unha imaxe que 1000 palabras, pediríalle aquí, claro, que nos expuxera moi gráficamente con esas fotos a situación na que está o inmoble, non? Podémolo ver nesta secuencia de fotos que xa está con unhas redes de protección, tivo que ter algún actuación urxente por parte do Concello para evitar que caeran cascallos, os anos os invernos especialmente deterioran o moito máis, hai moitas queixas dos edificios colindantes porque hai filtracións de auga e, sinceramente, intentemos evitar o problema antes de que pase. Non vai a ser que teñamos algunha desgracia por a caída da fachada ou porque se veña abaixo ou porque aconteza calquera desgracia e despois nos teñamos que botar as mans á cabeza. Intentemos solucionalo antes. Por lo tanto, decía que había 3 obxectivos, o tema de dar servicios á cidadanía, o tema de recuperación dun edificio senlleiro, singular, emblemático do Concello, e terceiro, e tamén moi importante, tratar de evitar que isto se nos veña enriba e nos traia un problema á propia Deputación Provincial e, por suposto, ás persoas que puderan causarlle un mal. Pois nada máis, penso que quedou suficientemente claro o obxectivo desta moción nosa. Moi ben, moitas gracias. Intervención del grupo. Pois ben, unha reflexión que fago é que a adquisición fíxese no ano 2022, que actualmente, como amosou as fotos que se viron aquí na pantalla, presenta un estado absolutamente deplorable, e que, evidentemente, ese edificio precisa de rehabilitación. No caso contrario, evidentemente, deberá en estado de ruína. O obxectivo era precisamente atender as veciños e veciñas da comarca de Valdeorras, pero tamén é certo que o que non se lle poden é retirar as dependencias, aos concellos, o servicio que prestan os concellos, é que o que sí é certo é que ten que prestarse un servicio integral no que é a comarca de Valdeorras. Non pode ser simplemente un edificio que se destine ao que é a atención aos concelleiros, concelleiras, aos alcaldes, alcaldesas, e que ademais deso só sirva para a atención á veciñanza. É un edificio que precisa rehabilitación e que, ademais deso, ten que servir para unha atención central no que é Valdeorras. O que non ten sentido tamén é o feito de que se adquirira este edificio, por outra banda, non se fixera ningún uso del e se adquirira ou se utilicen as instalacións da Casa Grande de Viloira. E eu fago unha pregunta. Cal é o uso que se lle vai a dar a eso, cal é a situación no que queda o edificio, e sinalar e destacar, sobre todo, que é un caso no que se pagou con diñeiro público, con diñeiro de veciñas e veciñas, e que, polo tanto, hai que sacar proveito deso. Non se pode decaer, hai de que dar un uso práctico, e que o diñeiro non se pode malgastar. Muchas gracias. Siguiente turno. Perdón. Democracia. Sí, qué pena, ya no somos los primeros. Pero estoy totalmente de acuerdo con usted, en el sentido de que tenemos una serie de preguntas y de dudas. Estamos totalmente de acuerdo en que es una casa, un edificio que hay que rehabilitar. El problema es que el bloque a veces tiende a mezclar en la misma moción varias cosas. Por ejemplo, la Xunta ha cedido la Casa Grande de Viloira para que la Diputación emplace allí su sede en la comarca de Valdeorras. La pregunta es,
¿eso es durante cuánto tiempo? ¿Va a ser solamente durante unos meses? ¿O, como usted bien dijo, é perfectamente compatible con contar con unha sede provisional mentras seguimos na procura de un emplazamento definitivo? Lo digo porque, aunque parezca negativo, nosotros estamos muy de acuerdo en que toda la burocracia, en que todos los organismos, cuanto más unidos, mejor. Entonces, si una persona tiene que ir a realizarse estos farragosos problemas burocráticos que siempre cada vez van a peor, pues si puede ir a un sitio donde puede solucionar con la Xunta de Galicia, con la Diputación, incluso con el Concello, mejor que mejor. Nosotros, cuando nos encontramos con nuestro Concello, perdone, señor presidente, de que hable del Concello de Ourense, pero es que sabe que siempre pongo este ejemplo, nos hemos encontrado que cada concejalía o cualquier cosa estaba unos en un sitio, otros en otro, y es dificilísimo, ya no solo para que sea operativa el propio Concello, sino por la gente. A veces hay que pensar, como dice siempre el bloque, en la veciñanza. Entonces, sí que nos gustaría saber si la Diputación tiene la posibilidad de quedarse en ese magnífico edificio, que es precioso, la Casa Grande de Viloira, y si se puede quedar allí, podría hacer, pues yo creo que una mejor función que aún encima de tener dos sedes separadas. Y luego lo de arreglar el edificio, por supuesto que sí. La pregunta es, ¿para qué? Porque también estamos cansados de que se arreglen cosas que luego no se les da ninguna utilidad práctica, que solamente es un desperdicio y gasto total, y en el fondo hay que contar que es dinero público y hay que saber invertirlo de la mejor forma posible. Y lo digo porque también nosotros tenemos ejemplos de grandes gastos que se han hecho en edificios que luego no hay forma de rentabilizarlos. Entonces, empecemos a pensar que el dinero público también es nuestro dinero, y es más, lo deberíamos de cuidar más incluso que el nuestro, y hacer las cosas un poquito mejor. Muchas gracias. Muchas gracias. PSOE, sí, Xerezade. Ahora. Bo día, perdón. Gracias, presidente. Bo día, señoras e señores deputados. Este grupo provincial está de acordo co BNG, como non pode ser de outra forma. Tamén estamos de acordo cas outras intervencións, porque sí, lóxicamente temos aí a rehabilitación dun edificio histórico que polo seu propio valor ese inmoble debe ser preservado, custodiado e rehabilitado para non pensando no presente, sino xa pensando na Valdeorras do futuro, e así ten que ser toda a arquitectura, porque consideramos que é o eco de todo o tempo, e por eso é importante centrarse no seu valor. Que pasa? Nos o que plantexamos é que sí, estamos de acordo que a rehabilitación dese inmoble, pero, claro, que se presente como a centralización de servicios da Diputación o mesmo inmoble, xa no seu momento xerou certa controversia, porque eso supoñía o recorte de certos servicios delegados nos concellos, nos tempos que corren, recortarlle servicios aos concellos dos núcleos rurales, habría que evitalo, non? Entonces, sabemos que esa sede operativa que se estableceu na Casa Grande de Viloira está funcionando, inda que nun primer comezo se anunciaba como temporal. Non sabemos se iso vai a ser así, se vai a prolongar no tempo ou non. Nos sí que podemos verificar que funciona, porque lóxicamente nos reunimos co presidente con certa regularidade, pero claro, entendemos que a Diputación ten deberes que cumplir, lóxicamente si ten un compromiso teno que cumplir, como non pode ser de outro xeito. Entonces, o que nos gustaría, presentamos unha emenda de adición que basicamente o que ven a decir é que rehabilitación sí, supresión de servicios municipais delegados da Diputación non. Entonces, o que sí me gustaría destacar é que estamos a favor da creación dunha mesa de traballo da Diputación, dos membros da Diputación e dos propios concellos da comarca de Valdeorras, para establecer un rumbo ou unha folla de ruta de rehabilitación e de uso que consideramos que ese inmoble pode vertebrar moi positivamente a comarca. Moitas gracias. Moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, Mari Carmen González.
Sí, gracias, presidente. Moi bo día a todos e a todas. No ano 2023, creo recordar que no mes de agosto se constituía esta corporación provincial. En aquela toma de posesión, o señor presidente fixaba, entre outros obxectivos, a folla de ruta que marcaba a importancia de Valdeorras para este grupo de goberno. E como mensaxe directo nomeou a primeira deputada delegada especial para a comarca de Valdeorras. Casi de inmediato, mes e medio despois, se aperturaba a primeira sede da Diputación fora do Pazo Provincial e se aperturaba na Casa Grande de Viloira, que é sede da Xunta de Galicia, pero que alberga servizos do Estado, das asociacións e é un punto administrativo comarcal onde as administracións teñen presenza para a veciñanza de Valdeorras. O señor presidente da Diputación ten axenda propia para Valdeorras. Cada mes e medio, como moito, realiza unha xornada completa na Casa Grande de Viloira, onde se recibe os alcaldes que o demandan, as asociacións que representan o tecido industrial, educativo, deportivo, cultural, comercial e social. Tamén se recibe a veciñanza e esa sede está aberta ás inquedanzas da sociedade de Valdeorras. Demandar unha sede provincial na nosa comarca neste momento non é necesario porque xa a ten. Consideramos unha magnífica xestión como alcaldes ser recibidos na nosa propia comarca e con celeridade. É un luxo para a comarca de Valdeorras. En Valdeorras celebramos as sesións do Consorcio de Augas, as reunións do PAI, agora xa xestionado pola Diputación, para os 9 concellos de Valdeorras. Nunca estivo tan presente na nosa comarca a Deputación como en esta legislatura. En canto ás funcións administrativas que vostede indica, señor Puga, resultarían para a maioría dos posibles afectados un maior coste económico e de tempo, ao ter que trasladarse a un lugar doutra posible delegación para xestionar algo que se pode e se debe xestionar desde o propio Concello. A existencia dunha delegación con funcións administrativas non aportaría ningún beneficio aos veciños dos concellos que delegaron ou deleguen no futuro parte das súas competencias na Deputación, o servizo de recaudación, recollida e tratamento de residuos urbáns, tratamento de augas residuais, etc. Algúns levamos moito tempo con eses servizos delegados na Deputación sin ningún problema, activas altas, son altas, baixas no padrón, domiciliacións de recibos, etc., dirixidos á asistencia e xestión dos intereses dos veciños, pódense realizar dentro do Concello do veciño afectado coa mesma tramitación e máis eficiencia ca que se realizase en cualquier outro lugar. A sede que temos en Valdeorras está funcionando. E, como decía algún voceiro, aquí hai unha mezcla da sede comarcal da Diputación e a situación dun edificio comprado no seu día. Por certo, imos a describilo. Nós tamén temos fotos do edificio e do entorno. E claro, débese protexer. O edificio non está catalogado. Está afectado doutra edificación que sí está catalogada. E, bueno, parécenos que tamén desde a administración local pódese ter máis sensibilidade por o edificio que sí está catalogado. Ben, pois vamos a facer un breve resumen para que os que non estuveron aí coñezan como é ese edificio. Solo comentar, quizá por algún
o meu entender erro, nese edificio nunca se fixo un proxecto técnico. Se empezou a traballar cunha memoria valorada e iso foi, según informacións, porque o coste de reparación era moi elevado. Trátase dunha edificación que data do ano 1930, que ten un sótano de 105 metros cuadrados, unha planta baixa de 79 máis un adosado de 26, unha planta primeira de 111 metros e unha planta segunda de 113 metros. Como vei vostede, non é demasiado grande. O custo, que tamén se falou por aí, e pareceme ben, foi de 14.500 euros máis o IVA. Como vei, casi, señor Fuga, porque eu tamén quero debatir con usted, é unha xestión moi agradable, non? Que este edificio era dunha entidade bancaria e xa levaba tempo. As fotos que vostede mostrou, eu teño outras máis claras porque hai moitas máis. E a min sorpréndeme que non tuveran entonces a sensibilidade de exixirlle a entidade bancaria, que ten máis cuartos, que arranxaran ese edificio, porque aí hubo dúas intervencións da Deputación para evitar o perigo público. A malla da Deputación, usted noma o Concello, a min non me consta, pode ser, pero non me consta. O que sí me consta, dúas intervencións da Deputación, poñendo a malla, poñendo vallas, evitando precisamente que eso repercuta na seguridade dos cidadáns. Como dicíamos, ese edificio non está catalogado, sí está afectado por unha edificación preto que está catalogada. Ademais, existe un arroio nas inmediacións de edificación feito que implica a máis que segura existencia de humedade no soto da edificación que puidera afectar a un deterioro da estructura do actual edificio. Para uso dotacional, as superficies teñen unha moi estimada reducción. Recorde que as escaleiras han ser con normativa, ascensor, etc. O resto que implica unha supresión de barreiras, co cual nos pode quedar en planta unha superficie de 70 metros cuadrados. En caso de que o previo o análisis estructural hubera que demoler o edificio, será necesario ocupar a edificabilidade establecida no peixón da rúa, que, como usted ben sabe, para esa zona é baixo máis 4. Con todo exposto, valorando que se trata dun patrimonio provincial, que somos os primeiros en que entendemos que hai que cuidar, debemos seguir para o seu aproveitamento os criterios técnicos. Primeiro, facer un análisis técnico pericial en profundidade para determinar o estado da edificación, da impresión que está enferma, pero ainda non sabemos a diagnosis. Analizar a superficie estimada, que tamén influye no uso. E valorar, unha vez realizados os informes xeolóxicos, o posible uso dese inmoble, que igual ten moitísimo máis aproveitamento para outra institución máis pequena e máis cercana, como pode ser o Concello, e tamén lle podo asegurar que distintas asociacións da rúa, distintas asociacións, están pedindo continuamente sede... Gracias, presidente. Sede para as súas actividades. O mellor temos que empezar unha vez analizado como está de enfermo o edificio, que tamén ese uso sería moi aproveitable e moi demandado polos veciños da rúa. De momento, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, bloque. Ben, pois, como decía a compañera do Partido Socialista, o Partido Socialista presenta unha emenda que, bueno, nos
non consideramos especialmente necesaria precisamente por ese terceiro punto, no que falamos de crear esa mesa de traballo, no que no ánimo da moción non está quitar ningún servizo dos concellos, pero si queda máis matizado coa vosa emenda non temos ningún problema en aceptar a vosa emenda, non? Porque o objetivo final é o que nos persigue a todos. Nos aquí non traemos un proxecto tan detallado como nos expuxo aquí a señora diputada, non? Eu supóñome, Rafa, que cando facías as preguntas de canto tempo iba a durar, non eran a min, sería ao presidente e ao grupo de goberno, non? Porque claro, porque non o sabemos, non? A ver, efectivamente, por iso é moi importante, moi interesante vir aquí a este órgano e debater sobre mocións, máis que leven adiante como obxectivos e que se realicen ou non, pero é moi importante debater, porque, señora diputada, vostede o que acaba de facer na súa intervención é unha emenda á totalidade do Partido Popular. Absolutamente. Porque de todo o que acaba de dicir é para que compraron no ano 2022. É unha pena porque non me defendo moito nesto, non teño moitas virtudes eu, e acabo de buscar aquí fotos. Está cheo de fotos internet do señor expresidente da Diputación co exalcalde do Concello da Rúa presentando e mirando uns planos, uns mapas que supoño que son os que vostede ten aí, no que están explicando o proxecto técnico que é o que vai a servir de base para facer un edificio administrativo para o Concello para a comarca de Valdeorras no Concello da Rúa en ese edificio. Por tanto, todo o que vostede está dicindo é unha emenda á totalidade. Home, se nos dá tempo, despois ainda procuro expoñelo aquí, ou calquera pode buscalo en internet, porque eu acabo de buscalo ahora e sale a foto do expresidente do Partido Popular co señor exalcalde do Partido Popular mirando unhos planos e buscando a ubicación onde tiñan que ir os distintos servicios. Eso podemos buscar en internet, por lo tanto, a intervención que acaba de vostede de facer, mire, teño aquí o meu compañeiro Rafa, vale? É unha emenda á totalidade da xestión do Partido Popular. Entón, defínanse vostedes. Para que se comprou o edificio? E agora, claro, non me veña aquí dicindo home, agora damos da Rúa, que faga o Concello da Rúa o que queira, vaya marrón lle pasan, entón. Home, non. A ver un pouco de seriedade. Quero dicir, eu agardo que por parte do grupo de goberno este non o tomen así tan a lixeira, entre outras cousas, xa non digo porque haxa que poñer servizos centralizados nun edificio administrativo para todo Valdeorras, pero sobre todo por o tema da seguridade. Eso insisto con isto, non o tomemos a chirigota. E a ver, a nosa moción é constructiva, é edificante, nunca mellor dito, vale a redundancia. Por qué? Porque facer un proxecto, ese ou outro proxecto, evidentemente non veño aquí a explicar técnicamente como cal ten que ser a superficie hábil para oficinas, despachos e para outras cousas, non nos corresponde a nós. Iso terán que definir os técnicos. Eu non sei se incluso vale ese proxecto que presentou o expresidente da Diputación fai 3 anos ali. Eu non o sei. Nos aquí non estamos para eso. Eu o que si sei seguro é que, cando menos, se aquí se toma a decisión e se empeza a executar para dotar un edificio administrativo e rehabilitar ese edificio, cando menos imos ter 5 anos hasta que se fai. Polo menos 5 anos. Valles dar tempo ainda de renovar ese acordo que teñen ca Casa Grande de Viloira que a Xunta, Vai estar vostede bastante tempo ali aínda na Casa Grande de Viloira. Pero como isto non se vai facer para mañá mesmo, se tomamos a decisión e empezamos a facelos dentro de 5 anos, podemos ter un edificio perfectamente dotado, porque antes habrá que facer a emenda que plantexa o Partido Socialista e cos puntos que nós incluímos aquí, porque claro, esa documentación que vostedes explicou eu non a tiña. Terían a vostedes, que é o que nos pedíamos no punto 4, a respecto de que proxecto que se presentara en aquel momento. Pero por iso incluímos o terceiro, facamos unha mesa de traballo tamén rápida, non pasa nada, para decidir exactamente cales son os servicios que debemos dar, e os concellos, vostede é alcaldesa dun dos concellos desa comarca, terán que ser os que definan exactamente cales teñen que estar nos concellos, que outros temas máis protocolarios poden seguir estando en Viloira e que outros servicios vamos a dotar en ese edificio se o recuperamos e que sexa a sede da Diputación Provincial, porque precisamente para demostrar que o grupo de goberno ten interés en mellorar os servicios da comarca, que mellor que ter un edificio administrativo, porque xa o ten, xa é propiedade. E evitaríamos o problema que ten de posibles danos no caso de que siga deteriorándose así. Nada máis. Gracias. Segundo turno. Moitas grazas, presidente. Pois a comarca de Valdeorras temos que poner en valor, temos que pôr no mapa de Ourense no sentido da importancia que ten. A comarca de Valdeorras é probablemente a comarca
de maior importancia na provincia, non só a nivel social, sino tamén, por suposto, a nivel económico. A pesar da súa distancia con relación á capital da provincia, moitas veces os veciños e veciñas desa comarca síntense máis próximos ao que a provincia de León, concretamente a localidade de Ponferrada. A relación estreita que hai entre Ponferrada, entre o Barco e toda a súa bisbarra, é moi grande. Polo tanto, o que temos é que recuperar, que traballar para que esa relación que ten que ter o que é o Barco e todo o seu entorno, toda a súa bisbarra, se estreite con relación á capital. Temos que dinamizar ese traballo, esa necesidade de proximidade entre esa comarca e Ourense. É dicir, hai que xerar dinámicas en positivo con esa comarca. O que sí suscribo é que o feito de que desaparezan ou de que poden desaparecer servizos delegados, pois non me parece correctamente. Non me parece correcto, polo tanto, suscribo a idea do Partido Socialista e a súa moción para crear unha mesa de traballo en relación a este tema. E, por outro lado, a señora alcaldesa de Carballeda veo a dicir que é un luxo que os veciños e veciñas da comarca poderan ser atendidos ali con proximidade por parte do señor presidente. Non é un luxo, é unha necesidade. Eu quero convidala a esa reflexión. Os veciños e veciñas de calquera lugar da provincia deben ser atendidos con cercanía por parte do presidente. O luxo creo que neste caso sobra. Moitas grazas. Gracias. Sí, muy brevemente. Nos quedamos con las mismas dudas. Totalmente de acuerdo en que si es un edificio que ha comprado la Diputación, habría que rehabilitarlo. No sabemos para qué, pero habría que rehabilitarlo, con lo cual también estamos en contra de que se rehabiliten edificios para luego perder dinero y gastarlos en cosas que no sirven para nada. Y no quiero poner el ejemplo de la Casa de la Magia que hemos tenido aquí, pero también queríamos saber si la delegación de la Diputación va a seguir en el mismo sitio, si se tiene que cambiar o lo que sea. Si nos contestáis esas preguntas, pues estaríamos encantados. Gracias. PSOE, perdón. Sí, este grupo provincial tamén necesita saber si esa sede que se establece na Casa Grande de Viloira vai a ser temporal ou permanente. E, bueno, tamén decir que estamos de acordo co señor Puga, señor Cachafeiro e o grupo non adscrito Xosé Carlos, pero quero destacar unha cousa e que nos sorprende muitísimo o que se puxo de manifesto por parte do Partido Popular, porque nos consta que ese edificio xa moito antes de haberse mercado no 2022, nos anos anteriores a esa compra, se xestou un sinfín de proxectos para dotalo de servicios, incluída a centralización das oficinas de recaudación da Diputación no mesmo edificio, e incluso se convidara daquela o Consello Regulador de Valdeorras a establecerse no mesmo edificio, que iso foi o que levou a que houbera un montón de detractores pola compra deste mesmo inmoble, por ese fin que se lle quería dar, no? Polo que hai que incidir, polo recorte de servicios dos núcleos de población máis pequenos. Entonces, independientemente de que agora mesmo no presente, no 2025, non teñamos claro que tipo de servicios llevamos a dotar, se llevan a dotar a esa edificación, o que temos que por de manifesto non podemos deixar pasar é que o edificio está en un estado de abandono moi grande, a rehabilitación é moi urxente, e tamén o propio Concello da Rúa evidentemente non se pode facer cargo desa edificación, e máis cando foi a propia Diputación a que a mercou. Entonces non carguemos as administracións municipais con máis cousas. Gracias. Venga, Mari Carmen. Ben, vamos a tratar, señor Puga, que eu opino que quen fixo unha emenda á totalidade á súa propia moción foi vostede, cando recoñece que rehabilitar un edificio destas características, aparentemente, que non hai un informe que diga como está claramente o edificio, que podría levar 5 anos. Pois fíjese, se fomos dilixentes que en un mes e pico temos xa
instalada no centro administrativo da comarca, que é a Casa Grande de Viloira, que está o Estado, está a Xunta, están as asociacións, xa temos a delegación. E, polo tanto, non entendemos que se xa hai unha, non imos poñer. Non pretendo ustedes centralizar do Ourense, é centralizar na rúa, nun concello de Valdeorras. En Valdeorras, de verdade, estamos plenamente satisfeitos ca instalación da sede da Diputación, onde está o centro administrativo da comarca, que é na Casa Grande de Viloira, que no que eu coñezo non puxo ningún plazo, como non lle puxo o Estado, nin lle puxo as asociacións, que algunhas levan ali pois moitísimos anos, incluído o Instituto de Estudios Valdeorreses, creo que leva 20 anos, as propias oficinas do GDR, que levan 15, etc. Polo tanto, estamos perfectamente instaladas aproveitando recursos porque as salas comunes, a sala de xuntas, o salón de plenos, é que temos un montón de servizos que, ademais, creo que Naido dixo, non nos costan nada. Polo tanto, penso que o grupo de goberno fixo unha magnífica labor poñendo a sede da Deputación na Casa Grande de Viloira. E usted dixera na primeira intervención, creo recordar, que Valdeorras era unha comarca das máis lonxes, das máis ailladas. Pois é verdad, en iso sí que eu esperaba que ustedes cumpliran un pouquiño máis, porque as infraestructuras grandes que nos faltan, que ten vostede toda a razón, temos carreteras nacionais que non se poden camiñar por elas, que ustedes axudaran, xa que están contribuindo a manter a quen ten a competencia de arreglar tanto as estradas nacionales como o servicio ferroviario, etc. E iso sí que sería moi agradecido por todos os veciños de Valdeorras. En cuanto aos cuartos públicos, por iso lle dixen e recordei, seguro que usted xa o sabía, eu recordeillo, que ese edificio costou 14.500 euros. Polo tanto, vamos a entender que o precio de mercado pode ser tranquilamente o precio do solar. E probablemente naquel momento, cando todavía non había sede da Deputación, púdose pensar neso. Eu non vi ningún proxecto. Probablemente tratábase o que usted describe dunha memoria valorada, que as memorias aportan o que aportan, pero non dan os datos técnicos exactos. Entón, naquel momento, pensouse, pero é que cando temos unha sede montada que non costa cartos esta Deputación, que non ten ningunha función administrativa, porque eso, como ben di a voceira do PSOE, debe seguir nos concellos, porque non delegan a Deputación nos concellos, é ao revés, delega os concellos na Deputación e, polo tanto, non é xusto que os concellos que delegamos teñamos que camiñar tamén pola 120, porque para ir a rúa tamén vamos pola 120 e lle afirmo que está en bastante mal estado. Non é xusto. Estamos perfectamente servidos e servimos aos cidadáns facendo o traballo que non ten que facer na delegación que nos damos nos propios concellos. Polo tanto, sigo pensando que non ten nada que ver a sede administrativa que vostede demanda co estado do inmoble que efectivamente ten que ser mirado, estudiado e arranxado. E nestes momentos nada indica que teña un perigo público. Nada indica, pero claro, é necesario que sexan os técnicos e para iso se están estudiando técnicamente para poder coñecer tamén este dato. Sí. Moitas gracias. Último turno para o grupo propoñente. Bueno, a verdade é que non salgo do meu asombro,
nada indica que non haxa un perigo público. Pero se acaba de dicir que tuvo que facer dúas actuacións, entre elas poñerlle varados e poñerlle a rede, será porque hai un perigo público. Segundo, o Concello fixo varias actuacións neste verán porque caían cascallos. Bueno, entonces é que non hai un problema. Segundo, facía vostede mención esa, pero como ese discurso xa o sabíamos, xa vimos os vacinados da casa ao respecto de que o Bloque é o culpable de todos os males mundiales porque non forzamos suficiente a Pedro Sánchez. Mire, iso intentaremos corregir a partir de cando queira que Pedro Sánchez convoque eleccións e teñamos máis posibilidades e máis capacidade de presión alá. Pero nós nunca estivemos no goberno de Madrid. Vostedes si, por lo tanto, a responsabilidade sobre todas esas infraestructuras ao mellor teñen unha parte importante delas, porque o Partido Popular gobernou bastante Madrid. E dentro das poucas posibilidades que nós tivemos de forzar, fíxense nunha cousa. A mellora da rede do tren de Ourense, conexión con Valdeorras, foi gracias ao acordo de investidura que tivo con Pedro Sánchez o Bloque Nacionalista Galego. E vostede ni tan sequera chegaron a facer eso, non? Por lo tanto, bueno, a diferencia tamén é importante respecto a unha cousa de outra. Depois, unha cuestión. A ver, insisto en que nós aceptamos a emenda do Partido Socialista porque non queremos nós vir aquí traer unha proposta concreta como ten que ubicarse. Despois, si quere, achego, e aquí hai dúas persoas que coñece vostede bastante ben e que están mirando uns planos e un informe, un proxecto técnico sobre unha mesa. Fai 3 anos. Despois, achégome ou fago yo chegar. Pero decía que, a ver, iso depende sempre como queira mirar. Nós non dicimos aquí que servicios teñen que estar en cada sitio e tan siquera exactamente que servicios teñen que estar en este edificio cando se recupere. Agora ben, penso unha cousa, vostede fala moito de Viloira, porque ten ali o seu despacho. De feito, ora, desde fai un par de meses tamén a secretaria, porque ese proceso foi longo tamén para ter ali, verdad? Que lle puxa a Deputación. Pero tiña en conta unha cousa. Desde a Veiga, desde o Bolo, desde Larouco, desde Petín, tamén teñen que ir ao barco. Vostede quedalle máis cerca. Vale? Por lo tanto, habrá que compensar todo un pouquiño, porque queda todo a man, estamos moi ben servidos. Home, estas cousas de que dixo vostede, que están perfectamente servidos, vaime permitir que con isto, ahora que está moi de moda as redes sociales, eu non as teño, vamos a facer, para que coñeza a xente de Valdeorras, con un corte dicindo que Valdeorras, según a señora deputada provincial por Valdeorras, na Deputación Provincial, di que están perfectamente servidos. Moi ben, opinará a xente. Nós non llevamos a dicir están ou non están servidos, solamente sei unha cousa, que as mobilizacións máis grandes en Valdeorras durante os últimos meses prodúcense por algo que é única e exclusivamente competencia da Xunta de Galicia, que é por o desmantelamento dos servicios sanitarios na comarca de Valdeorras. Moitas gracias. Non pode falar, toca en turno de peche. Vamos a ver. Mire, os feitos son os feitos e pretender aquí traer ou mezclar o que é efectivamente unha situación dun edificio en mal estado no que contra vostede di cada vez que o Concello ou alguén nos indica, además dos nosos propios técnicos, que temos que intervimos, porque a mí me chamou por 2 veces a alcaldesa dicíndome que era conveniente revisalo e inmediatamente foron ali os técnicos. Por lo tanto, o Concello se fixo sería retirar algún cascallo. Obra no edificio do que se pudera facer de conservación ou de mero eliminación de riscos, 0. Fixo a Diputación. Como moito admito unha limpeza ou un cascallo. Non fixo absolutamente nada diferente. Iso que quede perfectamente claro que non llevamos a deber a calquera actuación preventiva ao Concello, vale? Tamén non nos diga que deixamos con derleixo, que temos un problema. Nos tratamos, efectivamente, de actuar sobre ese edificio nesa labor de eliminación de riscos. Pero, como decíamos, aquí hai 2 debates. Un edificio, que todo o mundo admite que está en mal estado, xa se comprou en mal estado, xa era unha ruína. Non é que se deixara desfacer por un non uso. Efectivamente, hoxe está peor porque, obviamente, un edificio en ruína, se nos actúa sobre el de xeito sustancial, termina provocando todavía maior deterioro. Pero non podemos mezclar cousas, non podemos decir que, efectivamente, todo o mundo ten dereito a pedir maiores servicios, pero, evidentemente, algunha vez a Diputación, un feito incontrovertido, algunha vez a Diputación tuvo tanta presencia en Valdeorras como nesta legislatura? Algunha vez tuvo tanta presencia incluso física, un lugar físico donde poder ir a presentar, agora tamén a xai administrativo, para poderlle presentar cualquera cuestión administrativa e, por suposto, de xestión política. Algunha vez os colectivos tuveron que viaxar menos a Ourense
non digamos xa os alcaldes que teñen un trato absolutamente, neste caso, temos que dicir absolutamente casi privilexiado, porque cada mes e medio poden reunirse, además sempre temos reunións de consorcio, a hora do pai, etc. E, por tanto, xuntámonos todos cada mes e medio e despois tratamos os asuntos individualmente dos concellos. Home, se me di que iso é abandono de Valdeorras, eu creo que nese sentido é no que falaba a alcaldesa e diputada provincial. Creo que nunca tuvo tanta atención. Que pode ter máis? Por suposto. Pero que cumplimos, e además nun tempo récord, e con outra particularidade que ustedes están deixando de lado, non? Poñen moito énfasis en que se malgastamos diñeiro público comprando algo que non ten uso, vale? Xo terá, bueno, alguén lo dixo aquí, xo terá, pero non poñen énfasis en que temos unha delegación a custe cero. Iso é unha xestión ben feita, creo eu. E, ademais, cando usted me fala do abandono administrativo, entre outras cuestións, abandono de Valdeorras, eu digolle, no, falou de abandono da comarca de Valdeorras. Falaban, bueno, eu creo que o acaban de dicir, pero, bueno, non sei, aquí díxose, abandono da comarca de Valdeorras. Eu digo, abandono administrativo non, porque é a comarca, tanto por a Xunta como por a Diputación, mellor servida administrativamente. Porque ningunha comarca hai unha delegación da Xunta con todos os servicios como existe en Valdeorras. Non o ten Berín, nin o ten o Ribeiro, nin o ten ningunha delas. Ninguna delas, en onde se poden facer prácticamente todas as xestións relacionadas ca administración autonómica ali, na cabeceira de comarca. Por lo tanto, non me fale. Na mesma liña, a Xunta, a Diputación, en onde ten unha atención, efectivamente, política e administrativa, que é máis grande que a calquera outra comarca. Por entre outras cousas, porque non temos sede física en ninguna outra comarca. Por lo tanto, eu creo que ese discurso de abandono ou de deixar de lado a Valdeorras porque está moi lenxo non cadra dende logo con esta legislatura. Non cadra, ou con este mandato, mellor dito, que sempre me reprende o compañeiro Rosendo, que ten razón, temos que ser xustos, este é un mandato, non é unha legislatura, que non nos facemos leyes. Por lo tanto, iso que creo que debe ter claro. Segundo, hai unha discrepancia entre o que vostede fala, porque ustedes efectivamente aquí falan de facer unha... Ustedes está dicindo, por unha parte, di que, bueno, que non din, pero na moción di oficinas de recaudación, asistencia xurídica e administrativa, soporte de servicios informáticos, un punto de atención ciudadana, está dando competencias. E a compañeira do Grupo Socialista, Xerezade, di que non lle quitemos competencias aos concellos. Entonces, a ver como nos poñemos de acordo logo. A ver como casamos esta emenda. Bueno, quero dicir, non lle quitemos competencias aos concellos. Eu creo que a comarca de Valdeorras está razonablemente ben atendida, administrativamente por lo menos, e aspiramos a que cada vez este mellor, claro que sí, como o resto das comarcas. E razonamos, pero desde logo ten tido unha atención e unha presencia moi importante. Evidentemente temos que resolver o problema dise edificio. Cando falaba a compañeira de que o mellor tiña un uso municipal, desde logo non llevamos a meter, permítame o término coloquial, ningún marrón ao Concello. Nin a nadie. Se lle cede, será, ou se hipotéticamente se chegara a un acordo de cesión, será porque il quere aceptarlo voluntariamente nas condicións que lle vayan. Desde logo, non lle vamos a obligar a nadie que colla un edificio que é propiedade da Diputación. O problema témolo nós, teremos que resolver nós, evidentemente. Eu non sei que lles parece. Contestando ao que decía, efectivamente, o compañeiro de Democracia Orensana sobre a duración da cesión. A cesión, como ben dixo a deputada, as cesións que non foi a Xunta son indefinidas. Teñen sitio suficiente e ese sitio, en principio, é para uso indefinido. Insisto, é completamente gratuito. Co cual, eu creo que se defenden ben os intereses desta casa. Entonces, se hai discrepancias en canto as competencias, se hai discrepancias en canto ao edificio, eu propúñolles ao mellor unha cuestión, porque usted tamén falaba de que os da Veiga, os de tal, estarían mellor atendidos na rúa máis cerca, vale, máis cerca na rúa, pero non se trata de achegar a administración ás persoas. Entonces despreciamos o barco, as 13.000 persoas do barco, se teñen elio atención, será prioritario
entendemos, ou por lo menos ao mesmo nivel, decir que os servicios van para onde están as persoas. Bueno, porque senón é un lío, abrimos un lío eu creo que hai moita máis xente atendida, moita máis persoas atendida no barco, na sede, que atendida na rúa ou calquer outro punto non vou contra a rúa, nin calquer outro punto, creo que a capital comarcal é a capital comarcal claramente, tamén demográficamente. Eu digo, se temos en conta este debate, se queren, podemos facer unha cousa, e estou no propoñendo, estou seguro que o grupo o apoyaría. Como hai discrepancias en torno aos usos, en torno ás funcións, se queren, facemos un grupo de traballo. Seguimos, ahora mesmo, a atención estáse prestando, e facemos un grupo de traballo, efectivamente, nese sentido, para definir dunha maneira o que é pois a ubicación e os servicios que se poden prestar tendo en conta tanto o que queremos facer nós dende aquí como o que respetando a vontade dos concellos de que non se quiten servicios. Eu creo que hai razóns para aumentar os servicios sin que se vexan afectados os concellos e un diles é a recadación. A recadación, saben que o barco está a punto de cernos a recadación, este ano, o ano 26, non se fixo por razóns técnicas porque non daba tempo, pero cando o barco efectivamente nos ceda a recadación é moi previsible que evidentemente tiñamos que ter, ou totalmente seguro, que tiñamos que ter pois esa recadación. Pero determinemos en donde, pero fundamentalmente a do barco, non a vamos levar para outro lugar, porque xa hai uns traballadores, xa hai unha xente que evidentemente teremos que coller. Por lo tanto, non sei se lles parece, e queren crear ou propoñer a creación dun grupo de traballo que determine efectivamente entre todos a sede, se hai necesidade de cambiar de sede, e os servicios que se queiran ou que se poden levar ali ou indo aos concellos. E se non, pois tiraremos efectivamente de acordo co maior diálogo, que nos vamos escoitar a todo o mundo, os concellos, por suposto, e a todos os grupos tamén representados nesta institución para levar a cabo seguiremos levando a cabo logo a nosa política, pero se hai idea de chegar a un acordo, estudiar entre todos e mellorar cales son as decisións, aí non hai ningún problema por a nosa parte. Sí, a ver, de acordo. Pero queda un matiz importante, que dentro deso hai que darlle tamén unha solución ao estado de edificios. Sí, entón, si por parte súa nos poñemos con ese grupo de traballo, con eses dous compromisos... E ya, do estado de edificio, perfecto. Efectivamente, incluímos o edificio, darlle unha solución ao estado de edificio e ao mesmo tempo esa mesa de debate sobre como mellorar, optimizar os servizos que se presta a cidadanía, a nós válenos. A nós tamén nos vale. Sí? Válenos a todos. Bueno, pois entonces chegamos a un acordo. A ver, vamos a ver. O acordo sería, máis ou menos, que me redacte vostede a nosa moción, por favor. No, sería, a ver, corrixímolo entre todos, o sea, facémolo entre todos. Acordamos constituir un grupo de traballo que defina a ubicación definitiva e as características da mesma da delegación de Valdeorras, cas competencias ou servicios que se poidan ubicar nas mesmas. Sen detrimento das atribuídas aos concellos. E co mesmo tempo, ese grupo estudie a situación e destino, a rehabilitación do edificio Mercado na Rúa, cos fins que se decidan. Parecelles? Moi ben. Entendo que todos a favor. Sí, todos a favor. Bueno, votamos, ou non? Votamos, veña. Veña, xa está. Siguiente moción, a moción presentada
neste caso por o Grupo Popular, para instar ao Goberno de España a mellora do deficiente servicio de correos na nosa provincia. Ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. A primeira intervención miña vai na levar a cabo Paz Saavedra, que está entre o público, e que é a representante sindical de Comisións Obreiras en Correos. Sí. Moi ben. Bos días e benvida. Por razóns de ordenamento, tense que identificar con nome e apelidos. Nome e apelidos e, ou se quere dicir o cargo no que parece representando. Vale. Bos días, eu son María Paz Saavedra Quintela, son traballadora de Correos e delegada sindical de Comisións Obreiras, e aquí estou tamén representando a CST, que nos acompañan neste escrito no que queremos amosar a situación da provincia. Sí, vale. Cando queira empeza o seu turno. Ten 8 minutos. Moitas gracias por darnos voz ao Partido Popular para poder amosarvos a situación na que se atopa Correos na nosa provincia. O servicio de Correos ven sufrindo un notable deterioro nos últimos anos, a nivel xeral, especificamente na provincia de Ourense, como consecuencia dunha deficiente xestión da compañía pública que situou a sociedade estatal á borde da bancarrota. Para revertir esta grave situación, é verdade que en xuño de 2024 se afirmou un acordo marco estratégico de Correos entre dúas organizacións sindicais, Comisións, o sea, nos mesmos, e a UGT. O Goberno e a propia empresa co obxectivo de reforzar o servicio público e normalizar o diálogo social no seo da compañía. Este acordo impulsou a emenda postal, aprobada este verán no Parlamento cun amplio respaldo político en recoñecemento á importancia estratégica de Correos. Ata o 2030, Correos seguirá prestando servicio postal universal cunha financiación de 250 millóns de euros anuais e tamén se encomenda á empresa pública os novos servicios de interese económico xeral, cunha dotación de 150 millóns de euros. A pesar desta mellora legislativa e da suposta mellora de financiación, a situación do servicio postal público en Ourense non mellorou nada en canto a servicio que se lle está dando á cidadanía, e a situación dos empregados claramente empeorou. Os recortes en contratación son cada día maiores, é dicir, máis que nunca. Poucos contratos por vacacións, falta de contratación por baixas. Neste momento temos 2 baixas por maternidade e por paternidade na provincia que non están cubertas. Denegación sistemática de conciliacións, pese a que se presume de unha empresa conciliadora. Falta de contratacións para liberacións sindicais, para algunhas liberacións sindicais, o que repercute que a xente nestes centros de traballo se lle aumente a súa carga laboral, co que ao final o que repercute é na visión que os propios traballadores acaban tendo dos sindicatos, do sindicalismo, xa que nos ven como o enemigo dentro da casa si é que pedimos os nosos dereitos dos horarios que temos para liberarnos e facer a loita dentro do sindicato. Acudimos constantemente a reclamacións xudiciais e inspección de traballo, pero moitas destas resolucións non se respetan. É mellor pagar multas que saen do erario, en parte do erario público, en vez de buscar solucións para os problemas. Das plazas do persoal que se xubila, só decir que desaparecen ou que pasan a precarizarse con xornadas de 4 horas. Nestos últimos meses, a contratación decídese en Madrid. E, segundo podemos observar, teñen un profundo descoñecemento da orografía, da climatoloxía e da dispersión xeográfica que caracteriza a nosa provincia e, sobre todo, o noso rural. A plantilla existente soporta unha carga de traballo insostible, xa que son os traballadores en activo os que suplen todos esos postos que non se cubren,
Todo isto incrementa o risco laboral debido ao esforzo físico adicional e a sobrecarga mental que temos que compensar pola falta de persoal. Isto está a acontecer tanto no reparto como nas oficinas de atención ao público. Temos dificultades para disfrutar de dereitos consolidados, como, por exemplo, os asuntos propios, que non se nos degan por necesidades do servicio, cando en realidade se denegan por non facer contratacións. Coas vacacións, o mesmo. En xeral, con todos os permisos recollidos no convenio, aínda pedindos en tempo e forma. Cando voltamos, sempre nos atopamos con notificacións, citas médicas e demais envíos que levan de traso, xa que os poucos compañeiros que estaban non foran capaces de asumir todo o traballo. Este deterioro do servizo resulta especialmente preocupante no noso rural, donde Correos desenrola un papel esencial para garantir a cohesión territorial, social e económica, e onde o debilitamento afecta directamente o acceso da poboación a trámites de servicio público que se prestan a través dos servicios rurais de Correos. Fanse peches de oficinas auxiliares ou recórtanse horarios durante as vacacións do persoal e algunhas de forma definitiva, como por exemplo en Sobradelo, en Beariz, nos Peares, en Maside, Amoeiro. A falta de persoal impide garantir o reparto diario da correspondencia 5 días á semana, tal e como se establece na normativa postal vixente, afectando de maneira directa o normal funcionamento da actividade económica, administrativa e social da provincia. Non se pode facer recollidas concertadas cos comercios e tampouco nas institucións públicas. Así non se pode garantir un servicio postal sin enganar a cidadanía. Todos os días, os carteiros rurais abandonan o seu reparto para facer ou ben outro rural ou mesmo para repartir unhas partes de seccións urbanas. Por todo iso, reclamamos que se exixa ao Goberno de España, a través dos ministerios competentes, que garantice a sostenibilidade financeira das obligacións derivadas do Servicio Postal Universal e se poña en marcha de forma efectiva os novos servicios de interese económico xeral aprobados polo Parlamento. Estes servizos deben permitir a Correos mellorar de maneira real a prestación dos servizos postais públicos que temos encomendados na provincia de Ourense, de acordo ao establecido na Lei Postal. Asimismo, exiximos á Sociedade Estatal Correos e Telégrafos a cobertura urxente da plantilla necesaria en todos os centros de traballo da provincia de Ourense, co fin de garantir a distribución e entrega de correspondencia coa regularidade e calidade exixible a un servicio postal público esencial. Do mesmo xeito, reclamamos a Correos a adopción de medidas inmediatas para reducir a sobrecarga laboral existente, mellorar as condicións de traballo, eliminar as xornadas de 4 horas e garantir a seguridade e a saúde laboral da plantilla dos traballadores e traballadoras de Correos en Ourense. Isto non vai de cores políticos, isto vai da defensa dos servizos á cidadanía. E un exemplo claro é que aquí estamos representando, eu estou representando ahora mismo a dous sindicatos tan diferentes na súa ideoloxía e que a única finalidade que entendemos é a loita por un mesmo fin, que son a CST e Comisións Obreiras. Se queren defender un bons servizos para a cidadanía, pagan unha defensa real de todos os servicios públicos e, por suposto, do servicio de Correos. Pois moitas gracias por a súa exposición, además adaptouse ao tempo, así que nada, pode volver usted ao seu asento. Bueno, pois agora empeza o turno de, neste caso, de intervención dos diferentes grupos. Perdón, sí? Perdón, é que na intervención de Paz, que por certo lle agradezo, ela incorporou unha serie de peticións que non están recollidas na moción, pero eu entendo que se estamos todos de acordo se poderían incorporar, se o secretario está de acordo, incorporar a maiores, ademais, como imos aceptar a enmenda do BNG, pois incorporar todas as peticións que eles fixeron, porque ela fixo unhas peticións a maiores que non están recollidas. Pero témolas que concretar, porque senón... Sí, pero telas por escrito, non, Paz? Sí. Pero a ver, vamos, damoslle lectura logo antes de empezar o debate para que todo o mundo sepa cales son a maiores. No, é que o acaba de decir ela na súa exposición, entón entendemos... Ustedes anotar? Claro.
Mundo claro para debate. No. Por eso, eu creo que é non, mellor eu concretaras faría que as que son a maiores para, no seu caso, incorporalas, porque senón non sabemos moi ben que vamos a incorporar. A ver, hai un problema. Eu vexo aquí un problema importante. É certo que a Comisión é representativa no Estado español, é mayoritaria no Estado español, as peticións son sindicais totalmente e me parece ben, eu xa dixen varias veces que veño do mundo sindical e me parece ben, pero aquí en Galiza mayoritariamente é a CIGA quen ten a representación mayoritaria dos traballadores. Entón eu creo que debería de ser un acordo sindical e non un acordo de comisións e a CST que son minoritarios. Bueno, en todo caso, esta cuestión non estamos negociando ninguna... Xa, podemos aceptar, pero bueno... Non hai ningún problema. Quero dicir, non hai ningún problema. Eu acepto os términos do debate, se usted non recoñece... Perdón. Efectivamente. Bueno, vale. Bueno, a ver, Diego, é que somos flexibles, eu pedín e que tal, cando piden, está intervenindo María, pode intervenir usted. Non ten ningún problema. Aclaramos o que haxa que aclarar. A que haxa que aclarar. Vamos a ver, sin unha moción planteada por un partido político que ten uns puntos de resolución. Vale, se non queren salirse dese marco, pois non nos salimos dese marco e debatimos sobre ese marco cas alegacións que se fixeron de outra parte. Punto. No, que incorpore, o que dice Diego, que incorpore na segunda quenda esas peticións e aceptamos as peticións. Perfecto, pareceme ben, moi ben. Gracias. Vale, entonces seguimos o debate por o plano ordinario, vale? Empezamos por non escritos. Moitas grazas, señor presidente, moitas grazas tamén a Paz pola súa exposición, porque a verdade é que puxo en valor tamén o traballo e a situación dos traballadores e traballadoras de Correos, que en moitas ocasións pensamos que a situación a nivel estatal é boa, pero non nos damos conta, non nos decatamos do que ocorre ao mellor ao noso entorno. Pero dito eso, tamén quero reseñar unha cuestión que é importante. O Servicio Público de Correos e o traballo que se fai desde Correos e o proceso de modernización ao que está sometido Correos, o que está experimentando Correos, tamén hai que polo en valor. E, polo tanto, hai moitas cuestións que aportar en relación ao Servicio Público de Correos. Por exemplo, a digitalización actualmente estáse convertindo nunha fenda entre o que son as persoas, veciños e veciñas que viven no rural e as persoas que viven no que é un entorno moito máis urbano. E, polo tanto, esas persoas teñen que ter os mesmos dereitos, todas son iguais e, polo tanto, teñen que ter os mesmos dereitos. Ten que ser unha ferramenta ao servizo da igualdade, da cohesión territorial e da xustiza social. E, polo tanto, a modernización do Servicio de Correos ten que seguir o seu proceso e ten que ser algo esencial nesa unidade, nese servizo estatal. Pois hai moitísimas persoas que viven nunha contradicción, que non teñen acceso á banca, non teñen acceso á administración de xeito doado, que os servizos de certas entidades, de certas empresas, cada vez están máis centralizada e realízanse basicamente a través do que é plataformas digitais ás que os veciños e veciñas do rural non teñen acceso e, polo tanto, eso sí que está brindando o servizo de Correos. É un exemplo claro de como a digitalización pode aplicarse con criterio claro, social e territorial. Correos non se limita a tramitar os asuntos a través dunha pantalla, sino que achega a digitalización ás persoas. Por exemplo, certificados digitais, por exemplo, notificacións electrónicas ou trámites coa administración, incluso trámites de cobro e de pago de recibos. Polo tanto, creo que é un servizo esencial que temos que mellorar apostando, por suposto, tamén pola mellora das condicións laborais dos traballadores e traballadoras, pero hai que recalcar tamén outra cousa máis. Esa conexión que ten que haber entre o que é o servizo postal, as diversas facetas que presta en canto a atención á cidadanía ten que ir en conxunto e ben coordinada co que necesitan os traballadores e traballadoras deste servizo esencial. Hai un traballo que tamén realiza Correos que é a de pôr en valor o que é o emprendemento no rural. A través destas plataformas digitais pódese vender, pódese comprar, pódense ofrecer produtos, ofertar produtos desde o que é o campo digital que moitas persoas non poderían ter acceso. E refirme basicamente ao emprendemento rural, a pequenos empresarios, a pequenos comercios que poden expor os seus produtos no que é as redes sociais, que de outro xeito non podería ter acceso a ese mercado.
a ese mercado urbano, por chamar de algún xeito, e, polo tanto, é unha aposta que hai que fomentar de corres, pero insisto, en coordinación cos traballadores e traballadoras, que evidentemente son esenciais para que ese servizo funcione, que teña unha calidade determinada e que, ademais, este perto da veciñanza. Moitas grazas. Moitas gracias. Buenos días. Turno Gracias, de intervención, presidente. Antonio. Bueno, en Ourense el servicio de correos funciona mal y lo sabe todo el mundo. Lo sabe la gente que vive en los pueblos, lo saben los ayuntamientos y lo saben los propios trabajadores. Hay cartas que llegan tarde, notificaciones que aparecen cuando ya pasó el plazo y zonas donde el reparto no es regular. En una provincia como la nuestra, con tanta dispersión y tanta gente mayor, pues esto es un grave problema. Cuando se quita personal o se dejan vacantes sin cubrir, el servicio pues se resiente. Y al final, quien lo paga no solo es el vecino que está esperando una carta importante, son también los trabajadores que hacen un sobreesfuerzo diario para intentar que el servicio salga adelante con menos medios y más carga de trabajo. También es verdad que cada vez pues, se empuja más a que todo sea digital, pero eso en una provincia como la nuestra pues no siempre es una solución. Hay mucha gente que no tiene medios o simplemente no puede depender de una app o de un correo electrónico para cosas básicas. Por eso creemos que tiene sentido pedir que se refuerce el servicio y que se garantice que Correos siga funcionando como un servicio público de verdad, con personal suficiente y con cobertura real en toda la provincia. Y en esa línea va tanto la moción como la enmienda que presenta el BNG. Así que entendemos que lo razonable es aquí ir todos a una y, por supuesto, que vamos a votar a favor. Muchas gracias. Moitas gracias. Sí, María, venga. Moitas gracias, presidente. Bo día, que antes falamos e non saludamos as persoas que están aquí e as que nos siguen por streaming. Bueno, darlle a benvida al Partido Popular aos servicios públicos. Antes incluso se referiron ás residencias que criticábamos o privado e que tiñamos certa desazón co privado. Non é que teñamos mala interpretación co privado. Simplemente nos gusta máis o público porque os fondos públicos son para intereses públicos e non para intereses privados. Por eso, inicialmente xa estamos de acordo con esta moción. Bueno, eu teño que empezar dándolle un tirón de orellas ao presidente Luis Menor. E sin acritude, yo digo. Collo as palabras de Marta e digo yo sin acritude. Pero reunirse con comisións e CXT está ben, está moi ben. Pero xa yo dixen antes na intervención que fixemos para aclarar as peticións que facía a compañeira de comisións, a quen lle agradecemos tamén que este aquí. O sindicato maioritario en Galiza é a CIGA. É verdad, tengo 38%. Tengo 38%. O sindicato maioritario en Galiza é a CIGA. E en Ourense tamén, vale? Entón, pareceme ben que reciba comisións, pareceme ben que reciba a CXT, incluso a UXT ou a quen queira, pero debería de ter recibido tamén a CIGA. E de verdad, digo yo sin acritude. É a representación dos traballadores galegos e merecen un respeto. Entón, Solo unha cousiña, solamente por tal, para non deixar debate ningún. Sí. Eu recibo a todo o mundo como pide. A CIGA non me pediu nada. Se me piden, mañá mesmo la recibo. Vale, pero gustaríame que na próxima vez nestas cousas que tamén se convidara cando se vai a debatir unha moción deste tipo non está de máis convidar a todos os representantes. O mesmo faríamos con outro tipo de sectores, simplemente. Vale, e bueno, non quero seguir co tema sindical porque non é o caso que nos trae aquí. Podríamos falar longo e tendido deste tema. Incluso llevo a decir máis, señor Menor, como alcalde do Pereiro, lle digo, non só como presidente da Diputación. O Concello do Pereiro non lle cede ningún local a Correos para poder facer as súas funcións, sino que ten un local en Alugueiro por o que están pagando 1.000 euros ao mes, cando son moitos os concellos, incluso de distinta cor política, non só vermellos, sino de distinta cor política, as que ceden locales para que o seu servicio, para que Correos poda facer os seus servicios. Entón,
facemos esta petición tamén, que o Pereiro incorpore... Si quere, sí. Non lle decide porque desde que eu sou alcalde nunca o pediron. Pero, a ver... No, tal cual. Non hai ningunha petición de correos pedíndonos ningún local. Se hai, por lo menos, non sei se é medio que levou de alcalde. Sempre estuveron ali, o que houbo é peticións do Concello de ampliación de horario que non respostaron. Peticións de correos de sinalización e numeración que empregamos moito diñeiro en poñer eses rueiros e pagalos con diñeiro de subvencións que tiñamos para outras cousas e con fondos públicos. Están digitalizados todo o Concello, con fondo propio e con subvencións que podíamos destinar a outras cousas. Por lo tanto, facilitamos. A nós non nos pediron ningún local. Estamos dispostos. Inda que lle vou a decir unha cousa. Eu creo que cada administración ten que prestar os seus servicios. E creo que Correos é bastante máis potente que o Concello de Pereiro e ten maior capacidade para poñer un servicio. Cando o Concello de Pereiro presta un servicio, non lle anda pedindo a outras administracións a lugares. Pero se o pide e mellora o servicio, comprométome a estudialo. O Concello pode actuar de forma propia sin que Correos lle pida, posto que noutros concellos isto está a suceder. Pero, repitolle, María, nos pedimoslle a Iles o aumento das horas e non nos pediron nada a cambio, é dicir, non nos deron nada, pero non nos pediron nada a cambio. Nunca se puxo eso encima da mesa. Bueno, pois hai quen o está pondo, vale? Ben, falaban os compañeiros tanto de Democracia como Xosé Carlos da falta de persoal e iso é realmente o máis preocupante para o funcionamento de Correos. Non me vou a repetir, porque é unha tontería, pero como dato sí que lles vou a decir que nos últimos 10 anos, por exemplo, en Castro Caldelas, falamos especificamente de carteiros e carteiras e persoal de oficina. En Castro Caldelas, nos últimos 10 anos, pasamos de 12 a 4 traballadores. En Viana do Bolo, igual, de 12 a 4 traballadores. En Póvoa de Tribes, de 8 a 2 traballadores. En Bande, de 12 a 6 traballadores. Nos últimos 10 anos, nunha zona rural que é moi dispersa, orográficamente complicada e difícil de repartir. Entonces, o principal problema que ten neste momento Correos é xustamente a falta de persoal. Persoal que incluso está traballando a media xornada. Xente que se ten que desplazar moitísimos kilómetros desde o seu domicilio ao seu posto de traballo de reparto que na sociedade que temos non o podemos consentir. Están cobrando por debaixo do salario mínimo interprofesional. E estamos falando de traballadores do sector público. O sea, oposicións que se convocan con media xornada e estámoslo consentindo. Eso non pode ser. Non podemos permitir que os traballadores e as traballadoras de Correos estén en situación tan precaria. As plazas, como dice algún compañeiro, os carteiros vanse ca plaza para casa. Non se volven a convocar. Entón, contra eso temos que loitar. En cuanto ao que decía vostede do esforzo que fixo Pereiro con respecto á digitalización e á xeolocalización, decirlle que a maior parte dos carteiros non opina favorablemente deste tema. Decía yo antes, por o tema das orografías, a gran cantidade de núcleos rurais e a xeolocalización non deixa de ser un brindis ao sol. Por que pasa isto? Pois mire, concretamente no Pereiro, as cartas siguen chegando cos números anteriores. Non é unha cuestión de xeolocalización e de facer os rueiros. É que o avellentamento da poboación dificulta en moitos casos esta digitalización, porque non transmiten de forma adecuada o seu novo enderezo. Entón, siguen chegando as cartas. Outro dato que lle podo dar é, en Cortegada de Baños, houbo 3 numeracións en pouco tempo. Como solucionan? O único que lle estamos complicando é a vida aos carteiros e as carteiras, porque temos distinta numeración para as mesmas
para os mesmos domicilios. Como se acabou o tempo, sigo na seguinte quenda. Moitas gracias. Non pasa nada, non pasa nada. Moitas gracias. Solo un matiz, porque creo que non acepto o debate, como é particular, pois digolle, si nos numeramos as casas de xeito integral, se o localizamos, mantemos a numeración físicamente a antigua para que a xente, para cando o carteiro veña, teña a nova, que está informada, e a antiga, por se hai algunha, para que teña correspondencia. E lle mandamos a todas as administracións, lle mandamos a todas as administracións para que teñan. Creamos unha aplicación para que os carteiros podan perfectamente ir utilizar esa aplicación e localizar os números como se fora un Google, pois perfecto. Que máis podemos facer? Tenemos que cambiar tamén os particulares a dirección? Bueno, contestolle na segunda quenda. Se quere contesta ahora, porque non vamos a meter o debate particular nun debate xeral. Non é cuestión deso. É un argumento tamén para o tema. Como vexa. Non pasa nada, contestolle ahora que non teño ningún problema. O problema que nos dicen que nos transmiten os carteiros e as carteiras é que as súas PDAs non teñen cobertura en moitas zonas do rural. Entón, a medida pode ser adecuada para o núcleo urbano porque está estruturado e hai cobertura suficiente, pero no rural non. Ese é o problema que transmiten eles. Non creo que sea un problema sustancial en canto a número. Digo eu, por lo menos no Pereiro. Sustancial, estou falando, non digo que xo haxa algún punto no que non haxa cobertura, pero ali podría dicir que hai cobertura, que eso non creo que sea un problema importante. Bueno, perdón por mezclar aquí cousas dunhas con outras. Siguiente... Diego, perdón. A ver, pensei que non viña. Bueno, bo día a todos e a todas. Grazas, señor presidente. Agradecer tamén, pois, a participación nesta moción por parte do movimento sindical e por acudir hoxe tamén aquí ao pleno a explicarnos de primeira man pois a problemática que ven no servicio en Ourense. Se hai unha cousa que me gustaría decirlle ao señor presidente, porque me vou facer eco das súas palabras, que este tipo de cuestións sempre se agradece que sean tratadas conjuntamente, porque esta moción eu creo que é ben sabido que iba a ter o apoio de toda a corporación e para nós sí que nos gustaría pues, que se houbera realizado de forma conxunta. No, quero dicir, pero eu fago eco das súas palabras que algunha vez o ten dito e sí que, como digo, nos hubiera gustado que hubiera habido a pleno. Obviamente vai ter o apoio de todos. E dito isto, dentro do Partido Socialista queremos aclarar... Diego, perdona, nadie o pediu, pero se queren, se eu non nombre do Grupo Popular, se queren, se estamos todos de acordo e queren facelo como uma moción conxunta, facémolo como moción conxunta. No, pero digo, ahora xa estamos no debate. Vale. Eu quero dicir, non eu collo guante, Vale. Pero era unha observación. Nada, dicir que pola nosa parte, dende logo, estamos a favor destas demandas que se fan para a nosa provincia de Ourense. Nós entendemos o servicio de correos, dende logo, como un elemento clave na cohesión territorial e tamén social, tamén na igualdade, e incluso na garantía de acceso a servicios que son básicos e necesarios, sobre todo no rural, que é onde hai pois, unha falta de servicios, onde non chega moitas veces nin a iniciativa privada e, dende logo, pois, onde temos que estar máis presentes para garantir que a xente poda ter unha autonomía, unha dignidade e incluso pois, unha vida plena sin verse limitados pola falta de servicios ou acción da propia administración. Nós entendemos tamén que as condicións laborais dos traballadores é un elemento esencial neste servicio. De feito, pois o gran capital de correos son os seus traballadores, onde se vai tamén o gran custo pois do propio servicio e, dende logo, nós somos conscientes non de que vayan do seu domicilio, como decía a compañera do negado centro de traballo, que tamén, pero, sobre todo, no seu propio centro de traballo que teñen que verse abocados moitas veces a facer un número de kilómetros que realmente é alarmante, non? Por cubrir, efectivamente, poder prestar o servicio e intentar paliar, pois, moitas veces a falta de persoal. Nós entendemos que a boa saúde dos traballadores tamén é a boa saúde do servicio, polo tanto, nós estamos a favor tamén desa proposta que fixeron en Boche, que non se recollía na propia moción, e que nós vamos a apoiar. En todo caso,
Tamén queremos aclarar varias cuestións que creo que é importante para ter en conta pois, un pouco pois, no momento no que estamos. Fálase moitas veces de privatización por parte do goberno, en ningún momento se anunciou ningún tipo de plan de privatización e o compromiso é público respecto a que o servicio sexa prestado por correos como se viña prestando ata agora e que en ningún momento pois vai a entrar a man privada na xestión da empresa pública. Tamén que hai que dicir que se está inmerso nun procedimento de transformación digital do servicio, cal vai facer máis competitivo e máis áxil este servicio. Tamén se están adaptando ás novas necesidades actuais cunha ampliación, especialización da propia carta de servicios que se veñen prestando e tamén incluso pois, está nun proceso de internacionalización do servicio que permite pois, xa ter presencia en China ou en Portugal. Tamén se está a traballar e efectivamente, como decía a compañera, a través dun Real Decreto pois, se logrou que o servicio se poda prestar ata 2030, tamén que se consolide ou se protexa pois, o propio servicio, ou se brinde o propio servicio, e que tamén recordar que pasa en Correo nos últimos anos. Efectivamente, como decía ela, houve unha moi mala xestión, se foi capaz entre todos de revertir e de poñer no horizonte unha serie de obxectivos e de accións de forma conxunta para poder reflotar a situación da empresa. Houve un acordo sindical co goberno, houve unha unidade de acción e nós entendemos pois, que tamén eso ten que dar os seus frutos, sendo conscientes de que eso ten que ser cohabitar con que se fagan as melloras pertinentes na provincia de Ourense, non? Por tamén dito isto, tamén nos gustaría falar por outras cuestións que afectan o servicio. Podemos ver, porque sempre nos resulta chamativo que faga o Partido Popular, a pasar de que estamos de acordo que se traian estas mocións, pero tamén vimos como hai pouco pois a candidata do Partido Popular en Extremadura e o señor Feijóo pois chegaron a dicir: Feijóo y Guardiola alimentan la idea del pucherazo en Extremadura por el robo de 124 votos en unha oficina de correos. E chega a dicir a candidata do Partido Popular á presidencia da Comunidade Autónoma Extremeña: se está robando la democracia delante de nuestros ojos. No voy a quedarme callada, no lo vamos a permitir. Basta ya. Este domingo somos nosotros quienes decidimos. Como pode ser que se poña en tela de xuicio a profesionalidade do servicio de... pero ben o mellor o que di a Garda Civil, antes de nada, disculpe. Di a Garda Civil: parece que ha sido forzada con algo similar a unha lanza técnica. Alrededor se han observado documentos quemados que aún están en estudio por si pudiera tratarse de votos, que decir, foron a roubar e queimaron unha documentación. E por eso poñemos en dúbida a democracia o sistema democrático español, poñemos en dúbida a profesionalidade dos traballos e do servicio de correos. Para que? Para contentar e meter un bulo en plenas eleccións a quen lle gusta comer o pienso da mentira e dos antisistema que como se fóramos unha república bananera, verdade? Pero bueno, eu creo que quen aspira a ter postos de responsabilidade en ningún momento debería facer eso, porque está ben como estrategia política, pero dende logo dende a ética e o rigor non. Despois tamén, atendendo, por exemplo, que dicía tamén a compañía do sindicato que había que defender o sistema público e os servicios públicos, entre eles o de correos, nós totalmente con esa afirmación, pero tamén me gustaría facer dous tipos de observación. Hai pouco, por exemplo, en Valdeorras, que se falaba aquí de Valdeorras, había 5.000 personas protestando na rúa pola situación do sistema público sanitario, onde se poñía de manifesto que nin a falta de especialistas, a falta de médicos na atención primaria, a falta de servicios que obligan ao seu desplazamento e incluso pois, o retraso en consultas e probas de forma xa generalizada. Un exemplo tamén pode ser, no caso do Carballiño, hai pouco, pois que os veciños que teñen que, por exemplo, teñen un esguince ou unha posible rotura, non teñen para facer unha placa no Carballiño e teñen que chegar a Ourense no PAC do Carballiño e teñen que chegar a Ourense pois, para facer unha placa entrando no servicio de urgencias, ou mellor, ás 7 ou ás 8 da tarde, salindo ás 3 da mañá. Esas cuestións
Non nos vemos no Partido Popular que se preocupen. Sin embargo, cando é contra o goberno do Estado, sí. Por eso, nós temos unha cousa moi clara. Nós estamos, ca provincia de Ourense, estivemos, cando vimos o recorte do AVE, estamos nesta moción tamén, goberne quen goberne, porque estamos hoxe no goberno e mañá na oposición. Cando goberne o Partido Popular e Vox, se Dios non o queira, pero se chegan a gobernar, veremos cal é a situación do sistema público de correos, veremos o compromiso e a fotografía que van a acompañar os posibles recortes, porque sabemos como de forma tradicional se asumen pois a aposta polos servicios públicos, e aí nos toparemos de novo quen está nun lado e quen está no outro. Por lo tanto, nós vamos a apoiar a moción, nós apoiamos tamén o que engaden aos compañeiros do sindicato tamén a moción de engádega. Reitero que nos hubiera gustado que fora conxunta. En todo caso, nós sempre estaremos na defensa, como dicimos, do sistema público e, sobre todo, das traballadoras e dos traballadores de Correos, que son o gran patrimonio que ten a empresa e, dende logo, pois, asegurar a través deles tamén a cohesión social e territorial na provincia de Ourense, que é algo que moitas veces eles son os únicos que a garanten. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Por parte do Partido Popular ten a palabra a súa portavoz. Gracias, presidenta. Bueno, entendo que xa vedes que desirva a oposición rapidamente en canto se convoquen as eleccións. A verdade é que, bueno, quedamos un pouco asombrados. En outras ocasións votastes en contra de cousas nas que se defendía a provincia de Ourense. Bueno, quero comezar agradecendo a intervención de Paz Saavedra, representante de Comisións Obreiras, porque o que acabamos de escoitar aquí pois non é unha ideoloxía nin propaganda, é a realidade diaria de quen vive pois os traballadores e traballadoras de Correos na nosa provincia. Tamén quero agradecer a presenza no público de Javier Ángel González e de José Antonio Pensado, tamén representantes sindicais que están aquí presentes, porque para nós pois, é importante que estén, porque demostra que isto é unha problemática real, non? E que nós temos responsabilidade institucional ao respecto desto. Con respecto ao tema da CIGA, a mí o que me trasladan que non é o sindicato maioritario, pero en todo caso, se a CIGA está preocupada, lóxicamente a nós non se os iba a acercar, pero a vos si non o fixo, é dicir, que lle dá igual, porque se lle preocupara, o verán trasladado a ustedes, digo eu. Con respecto ao tema de que fala da oficina do Pereiro, xa lle contestou, neste caso o presidente, que ademais é o alcalde, pero se ademais a oficina costa 1.000 euros ao mes, por que abren 2 horas sola? Pois que habrán máis horas, é que non ten sentido que só abran 2 horas cando non lle reducen o precio do alquiler por abrir 2 horas en vez de abrir 7 ou 8, é que non ten sentido. E con respecto ao tema do que dice da moción conxunta, na xunta de voceiros, púdose perfectamente dentro do seu partido trasladar que estaban interesados en que a moción fose conxunta e houbérase feito, porque así se ten feito en outras ocasións. É dicir, cando nos levades algún tema que entendemos que é de interese, que nos queremos apoiar, teñense feito mocións conxuntas, pero o seu voceiro, por neste caso, non o trasladou. Bueno, voume centrar no que viña a decir. Paz Saavedra falou da falta de persoal, sobrecarga e precarización das condicións laborais, e cando se precariza o persoal precariza o servicio, e cando se precariza o servicio o que perde é a cidadanía claramente. Nun territorio como Ourense, con 92 concellos cunha dispersión poblacional extrema, Correos non é só unha empresa pública, é un servicio social básico. Correos leva notificacións oficiais, pensión, recetas médicas, comunicacións administrativas, tema de acompañamento. E por iso o que está a pasar con Correos non é un problema puntual, sino unha mala xestión conxuntural que é algo moito máis grave. O que está a pasar con Correos foi unha parte dun patrón claro e continuo de abandono por parte do Goberno de España, porque mentres falamos de modernización e igualdade territorial, péchanse ou baileranse cuartéis da Garda Civil, non se cubren vacantes, elimínanse paradas de máxima necesidade, como é o caso do AVE na Gudiña, téntase eliminar paradas de autobús, que ao final tuveron que recuar, centralízanse os xulgados de violencia de xénero para que as vítimas ainda teñan que facer máis kilómetros para poder atender esta situación, e agora desmantélase o servicio de Correos, reducindo persoal, pechando oficinas e suprimindo días de reparto. Todo isto ten un denominador común, e está claro que é. Non somos unha peza clave para soster o sillón do señor Pedro Sánchez. Esta provincia non é clave. Por iso, os recortes sempre chegan antes aquí, e non chegan a Cataluña e ao País Vasco. Chegan, neste caso, ás provincias
que non lles aportan nada. E fronte a esta realidade, que a fai a Deputación? Pois a Deputación actúa. Esta Deputación escoitou os sindicatos, mantivo reunión cos seus representantes e puxo en marcha unha liña de axudas de 100.000 euros para que os concellos poidan actualizar rueiros e xeolocalizar vivendas, facilitando o traballo diario do personal de Correos no rural. É dicir, nós non miramos o outro lado. Con respecto á enmenda do BNG, nós imos aceptala porque entendemos que reforza, neste caso, pois a proposta, ao igual que neste caso a emenda en boche que xa teñen todos e que, por tanto, pois vamos tamén a incorporar dentro da nosa propia moción para que votemos pois tanto a emenda do BNG como a nosa. Como xa me quedo en tempo de desconto, continuo co resto pois na seguinte intervención. Gracias. Moitas gracias. Polo grupo de non adscritos, José Carlos. Pois ben, outro punto relevante, outro aspecto clave que considero que existe nesta moción e no traballo de Correos é o impacto social. Temos que pensar nas persoas, eso é algo esencial. E nas persoas son tanto os veciños e veciñas, usuarios e usuarias, como os traballadores e traballadoras de Correos. Por lo tanto, eu considero que a modernización de Correos favorece a atención persoalizada a persoas maiores ou con mobilidade reducida, que atopan, como decía Paz, no persoal de Correos atopa unha persoa de confianza, unha persoa que establece unha relación de amizade incluso. A entrega de documentación, a entrega de medicamentos, trámites básicos, axuda a combater a soidade non desexada. E reforza a rede de cuidados no rural. Correos deixa de ser un operador postal ou deixa de ser só un operador postal para convertirse nun verdadeiro servizo público de proximidade que ten que ser. E para iso precisa de traballadores e traballadoras competentes, empáticos e de proximidade. Ademais desto, vivimos nunha provincia que ten un grave problema de despoboamento e que, polo tanto, Correos tamén ten que xogar un factor esencial aquí. Cando un territorio, como é a nosa provincia, conserva servizos accesibles, comunicacións eficaces, o apoio institucional, aumenta tamén a súa capacidade de reter poboación e, por suposto, tamén de traer novos habitantes. E a modernización de Correos contribúe a que o rural non quede atrás na transformación digital, social e económica e reducindo, como dixen antes xa, a fenda entre o urbano e o rural. É dicir, o país, o Estado, Galicia, Ourense avanza sempre cando avance a digitalización. Cando a digitalización este máis perto dos veciños e veciñas que teñen menos acceso a él, pois avanzará con máis rapidez. Pois iso é o que eu suscribo e o que creo tamén, ademais, é que a coordinación entre o que é a digitalización e o plan estratégico de Correos que se está implementando e aproveitar as capacidades e os talentos dos traballadores e traballadoras ten que ser esencial agora de que un servicio público sexa algo dinámico e que contribúa ao benestar da veciñanza dos nosos veciños e da nosa veciña na provincia de Ourense. Moitas grazas. Gracias. Democracia. Non interveño. BNG. Nada, para concluir. O Gallá fagan tanta defensa do público como afán de Correos ahora mismo. E serán benvidos e benvidas. De verdad, fagan esa mesma defensa da sanidade. Eu coincido co compañeiro Diego en que a veces isto se transforma nunha pinza o goberno de España. Eu xa dixen que non iba a defender a Pedro Sánchez e non vou a facer máis por aí, pero lembren que foi Felipe, perdón, iba a dicir unha burrada. Lembren que foi Feijóo que na súa xestión de Correos o transformou nunha sociedade anónima de Correos. Quería falar dunha cousa tamén que estamos pasando por alto, e é que Correos, ademais de repartir cartas postais e demais, está adicando moito do seu tempo de traballo a reparto de Amazon en concreto. Eso supón un problema porque ten que priorizar en moitos casos. Non sabemos que acordos ten con Amazon, pero os carteiros e carteiras queixase que ten que priorizar o reparto de Amazon frente ao reparto postal. Eso quítalles moitísimo tempo e o que tiña que ser que o reparto de cartas fora en 24 horas non pasa, e pasa o día seguinte, debido tamén á falta de persoal que falábamos antes
e debido a que as oficinas de correos tamén ahora mismo se están transformando nun centro comercial. Porque, por exemplo, están obrigados a vender produtos como os seguros de AXA. Porque hai unha inyección de cartos, a situación financiera de correos é mala, hai unha inyección de cartos externos e eles vense obrigados a vender, bueno, calquera que vai a unha oficina de correos ahora mismo, témola aquí ao lado, pódese atopar con multitud de produtos que están obrigados a vender por imperativo legal. Entón, esas cousas tamén as había que, e está aquí a representante de comisións, loiten contra eso. Correos é un servicio público, non é un centro comercial, non é unha tenda onde vayamos a mercar e que se dediquen fundamentalmente ao seu cometido, que é os envíos postais. Con respecto ao que me decía Patricia da oficina de Pereiro, é que é o que acabamos de decir, por que abren 2 horas e non abren máis? Porque o persoal non chega. Non falamos por... Non, son cosas independentes. O alugueiro é unha parte que podían evitar, se tuveran a disposición un local do Concello, non vamos a volver, simplemente é unha aclaración, vale? É unha aclaración, xa lle diremos aos responsables de correos que simplemente, porque eu aclarolle porque abren 2 horas e non toda a xornada. O que falamos durante todo este debate, falta de persoal, e os compañeiros e compañeiras teñen que cubrir quendas de xente que está de baixa e de xente que por algún momento, por libranzas ou por o que sexa, non acuden ao seu posto de traballo. Esa é a realidade. E en cuanto a que a CIGA falou con nós, claro que a CIGA fala con nós, pero falou unha vez que a moción está presentada. Cando eles se enteran que hai unha moción, falan con nós. Xa está. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Diego. Moi ben. Nada, vou ser rápido, pero claro. Acaba de falar da falta de compromiso do goberno, a vocera do Partido Popular, cando, dígame vostede, se alguén se cree neste país que se gobernara, porque dixen, se gobernara, se houbera a posibilidade de gobernar o Partido Popular e Vox, houberan feito un plan conxunto con sindicatos para mudar o rumbo de Correos e ter unha serie de plans estratégicos que acabaran cas perdas constantes que iban en aumento ca mala xestión económica e, sobre todo, cunha mellora de servicios e unha eficiencia. Dito isto, a nosa postura que está clara como Partido Socialista na defensa do servicio en Ourense, que se cubran as prazas, que se mellore a situación dos traballadores e, polo tanto, do servicio. Dito isto, hai cosas que non podo deixar pasar por alto. Vostede di que o goberno se botou para atrás, xa dixo varias veces dende hai nos últimos plenos na cuestión do transporte. Xa me obliga a recordarlle que a competencia de mobilidade é da Xunta de Galicia e o abandono da mobilidade en Galicia é culpa de quen ten a competencia, que é a Xunta de Galicia. O goberno do Estado ten o sistema de transporte entre comunidades e iso é o que garante, entre outras cousas, fíxese ben, que un rapaz do barco pode chegar a Santiago, e para chegar a Santiago, debido ao abandono da Xunta de Galicia, volvemos a falar de Valdeorras, do abandono por parte da Administración Autonómica ali, ten que ir a Ponferrada, de Ponferrada a Lugo, de Lugo a Coruña, e de Coruña a Santiago. É dicir, ese día xa irá a clases directo, casi, xa non dormirá, cando salga o domingo para ir. Eso por abandono da Xunta, pero sí que me gustou, vamos facer súas as palabras, que dixo vostede, a falta de persoal e a precariedade laboral acaban precarizando o servicio, despois xa sabemos todos o que pasa. Pois esa é posiblemente a frase que mellor podría dicir a presidenta da Plataforma de Defensa da Sanidade Galega. Entón, pois se todos estamos de acordo, ou se vostede mesma está de acordo ca súa afirmación, teremos que recordarlo a Xunta de Galicia, porque aquí vostedes din que están en contra da privatización, pero están en contra da privatización da sanidade, ou están tamén en contra da privatización da xestión das residencias públicas como fixo recentemente a Xunta de Galicia. Se estamos todos de acordo, eso temos que expresar aquí, todos,
neste pleno e podémoslo facer incluso de forma conxunta, é defender o que todos consideramos, dende logo, que é a xestión pública dos servicios como é o de Correos, como é o da Sanidade, e incluso como podría ser o do transporte, que tamén vemos que Ourense teñen abandonada. Polo tanto, quedámonos cas súas palabras, queda claro o compromiso do Partido Socialista que a mellora e que a cobertura das prazas de Correos na provincia de Ourense, queda clara tamén o avance que houbo por parte do Goberno do Estado chegando a acordos e creando un plan estratégico para Correos e que lle pedimos tamén pois que Ourense non teña os recortes ou polo menos que se cubran as prazas e que se preste un servicio óptimo que garantice a igualdade e, dende logo, a cohesión, como decía, territorial e social na provincia. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche, non? Gracias, presidente. Bueno, María, encántache iso de dicirnos que temos que darnos a benvida. Outro día dicías ya a miña compañeira benvida á senda da igualdade. Igual tiñes que dicir outro partido. Pero bueno, xa xuyendo a nós, bueno, pois non sei. Ahora, benvidos ao sector público. Levamos defendido aquí moitísimos temas públicos, pero constantemente. E a CIGA falou con vos unha vez presentada a moción, pero se eles tamén estaban tan preocupados, podían facer o mismo que fixeron Comisión Obreiras e CXT, de vir aquí a trasladalo, porque esta é certo que falaron co presidente recentemente, pero eles xa falaron incluso antes do verán connosco, e unha vez que viron que no verán non se cumplía nada, volveron a trasladar esta situación. Vostede fala de que o Estado pon en marcha un plan e todo o que tú queiras. Sí, o plan está moi ben, o papel todo soporta, pero acaba de dicir Paz que aquí en Ourense non se cumple nada. Por tanto, non vale para nada. Poden facer todas as medidas do mundo, se realmente aquí non se aplican, de que valen? Non valen para nada. E despois fala de sanidade pública. Aquí acaba de haber unha folga de 4 días contra a sanidade pública, contra o goberno de España, que gobernan vostedes, neste caso. Así que non só hai folga contra a Xunta de Galicia, tamén hai folga contra o Estado. E ademais os médicos están moito peor en contra ahora mismo, contra as medidas que toma o Ministerio de Sanidade que cos da Xunta, Porque eu neste caso teño falado con moitos médicos e así mo traslada. De feito, foron 4 días de folga, 4 días enteiriños. Bueno, nós o que lle pedimos, neste caso, pois ao goberno, é que vamos a facer unha pregunta. Se pechan cuartéis, recortan trens, eliminan buses, centralizan xulgados e agora desmantelan correos, cal vai ser o seguinte? Porque cada servizo que se perde nesta provincia é un claro abandono do rural, cando eles dicen outras cousas. E, dende logo, nós, como goberno, non imos quedar calados, porque non somos provincia de segunda. Temos tanto dereito como os que viven na Plaza Maior de Madrid. E sí que agradecemos que votedes a favor, pero eu creo que o debate a veces había que mirarse un pouco hacia dentro antes de atacar a outros compañeiros. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Simplemente xa, aquí non vou intervenir, pero só unha aclaración que me trasladan os de sindicatos. A ver, María, non nos fagamos trampas. En o CIGA é o sindicato mayoritario en Galicia, nadie o duda. Pero non é o sindicato mayoritario en Galicia en Correos, que é o que estamos debatindo aquí. En Correos non é o sindicato mayoritario, ten unha representación moi pequena. E a nivel de España, Comisións Obreiras ten o 40% en Correos e a CIGA ten un 2%. Xa, pero esa é a realidade, pero estamos falando dun servicio. Por lo tanto, simplemente traslado eso, que é o sindicato mayoritario máis representativo en Galicia, nadie o discute, os cifras están aí, de acordo? Pero que non é o sindicato máis representativo en Correos, tamén se debe aclarar, vale? É feito esa aclaración que creo que é de xusticia. Dito isto, sí? Queren intervenir? Sí, dígame. A ver, a min trasladaronme isto desde a CIGA. Se é así, pídolle disculpas a comisións. Non, simplemente para aclarar. Vale, nada máis. Eu digo yo que me dixeron eles. Nada máis. Además, bueno, vamos logo a votar. Perdón. Máis que nada para aclarar a votación. Entendo que o que votamos, entonces, substitúe a proposta do PP, non se engade. Engade, xo serían puntos terceiro, cuarto e quinto. Entendo que o último parágrafo do texto que se pasa que di isto non vai de cos políticos, isto vai de defensa de... Eso non entra. Vale, perfecto.
Votamos logo primeiro a do BNG, aceptámosla, a favor. E logo votamos a emenda in voce nosa esta, engádega esta, vale, todo, quería todo conxunto, vale, a favor. Moi ben. Sí, está aí xa incluída. Xa está incluída. Está incluída aí. Bueno, vamos co punto 12, que é a moción do Grupo Socialista para a aprobación dun plan estratégico de servicios sociais de Galicia, elaboración dun plan de reforzamento de financiamento do SAP de Ourense. Ten a palabra... sí. Sí, gracias, presidente. Veña, o portavoz. Vamos ver se nesta moción lle poñemos un pouco máis fácil ao señor secretario, porque estamos volvendo un pouco tal, que non hai cuotas sindicales, nin hai pelexas para ver quen ten máis representatividade, pero si hai unha demanda histórica que temos os concellos. Non me refiero ao SAF, porque nas comisións, e vexo que tamén antes por algunha alusión, se faguía mención ao SAF, e esta moción non vai deso, que tamén. Indudablemente non fai falta dicir a día de hoxe a infrafinanciación que ten o SAF para parte dos concellos, pero isto vai máis alá do SAF, que vai sobre os servicios públicos que temos os concellos e que ten necesidade a sociedade en xeral. A Lei 13 de 2008, do 13 de decembro, de Servicios Sociais de Galicia, establece que no seu artigo 45 a obriga de elaborar un plan estratégico de servicios sociais cada 6 anos, configurando como instrumento máis relevante de planificación do sistema galego. Este plan debe programar as prestacións, servicios e actuacións necesarias para garantir unha resposta eficaz ás necesidades sociais da ciudadanía. Con todo, transcurridos 16 anos de dita aprobación, Galicia sigue sin contar siquera co primer plan. Hai autonomías que levan xa 3 plans estratégicos. Galicia non ten nin o primeiro plan estratégico aprobado. Nun incumprimento legal reiterado que evidencia o desleixo da Xunta polo sistema galego de servicios sociais. Esta situación converte a Galicia en prácticamente a única comunidade autónoma de España que carece dun plan estratégico, mentras que rexións como Aragón, Castela e León, Andalucía, Madrid ou País Vasco contan xa con plan vixentes e actualizados. Esta ausencia de planificación estratégica tradúcese en graves deficiencias de financiamento, sobre todo na axuda no fogar, deixando os concellos nunha situación de absoluta desprotección. Frente a esta inacción da Xunta de Galicia, outras diputacións provinciais están a asumir un rol activo na planificación e financiamento dos servicios sociais comunitarios, completando as competencias autonómicas e municipais. Os concellos ourensáns, nomeadamente os de máis baixa demografía e elevada dispersión rural, enfróntanse a unha situación crítica na que a súa capacidade para garantir servicios sociais de calidade atópase seriamente comprometida. A inexistencia dun marco estratégico provincial que coordina actuacións, establezca obxectivos compartidos e garanta un financiamento estable e previsible limita as posibilidades de desenvolver políticas sociais eficaces e equitativas no noso territorio. É imperativo que a Diputación de Ourense asuma un papel máis activo e ambicioso na planificación e financiamento dos servicios sociais, aprendendo boas prácticas de outras diputacións e adaptándoas ás necesidades específicas da provincia, sobre todo no que atinxe ao SAF, que representa unha carga cada vez máis insoportable para os concellos. Demandamos que a Diputación de Ourense faga un plan, que elabore un plan desvinculado do ciclo político, buscando convertirse nunha ferramenta de planificación que configure a estrutura básica das políticas públicas de servicios sociais, que se impulsen desde as distintas administracións. Este plan que poña en valor a garantía do dereito universal de acceso, que poña en valor a consolidación dos dereitos sociais, así como centrar o modelo de intervención nas persoas, recoñecendo o desafío que plantexa unha maior demanda e necesidade da ciudadanía en materia de servicios sociais. Este plan debe contar con uns obxectivos e líneas estratégicas moi claras, que sexa un sistema universal igualitario e basado na equidade, centrado na persoa, que sexa un servicio público áxil, aberto á ciudadanía,
que teña unha implicación dos e das profesionales, que sea de proximidade, que teña unha transversalidade entre distintas administracións, que teña un liderazgo público e que sea innovador. O Plan Estratégico de Servicios Sociais, entre outros aspectos, este Plan Estratégico de Servicios Sociais ten que ir acompañado ca correspondente memoria económica, que deberá definir as previsións do coste económico asociados á implantación progresiva das prestacións e servicios sociais de dito catálogo. E, polo tanto, presentamos a seguinte proposta de acordo a este plenario. Primeira, elaborar un plan estratégico provincial de servicios sociais que estableza obxectivos cuantificables, líneas prioritarias de actuación e mecanismos de coordinación coas entidades locais, garantindo unha planificación ordenada dos recursos e prestacións sociais, con especial atención á necesidade dos concellos rurais e de menor población. Segunda, que en base ao Plan Estratégico Provincial de Servicios Sociais, adaptar o financiamento destinado aos servicios de axuda ao fogar nos concellos de menos de 20.000 habitantes, establecendo as achegas necesarias que permitan reducir significativamente a carga económica que actualmente soportan os municipios e garantir a sustentabilidade do servicio. E terceira, instar a Xunta a cumplir coa obriga legal de elaborar o Plan Estratégico de Servicios Sociais de Galicia e incrementar as partidas orzamentarias destinadas ao financiamento do SAF até cubrir o seu costo real, garantindo un financiamento acaído das competencias transferidas aos concellos en materia de servicios sociais. De momento, máis nada. Moitas gracias. Intervención de grupos, empezamos por non escritos. Cando queira. Fala don Álvaro Vila, bo día de novo e moitas gracias, presidente. Fala don Álvaro Vila de que somos a única autonomía sin plan estratégico. É certo, tamén fala de outras provincias que completan as competencias dos concellos e da comunidade autónoma. Ben, fala don Álvaro Vila, evidentemente do SAF, algo do que todos e todas somos coñecedores da súa situación e da súa repercusión. A min gustaríame que a proposta en cuestión, esta moción que fai o voceiro do Partido Socialista, ten unhas verbas francamente bonitas, pero ten unhas intencións tamén interesantes, pero gustaríame saber como se financia. Aquí falase sempre da Diputación e, bueno, quero facer a reflexión seguinte. Os concellos é certísimo que estamos infrafinanciados, en relación ao SAF. Estamos infrafinanciados en todos os aspectos que afectan a política social. O grave problema en que, ademais, os usuarios e usuarias dos servizos sociais en Galicia non van a menguar, van a aumentar. E, ademais, a carteira de servizos que se presta e que se vai ofrecer vai tamén a incrementarse. E, polo tanto, ese infrafinanciamento vai a ser cada vez máis grave. Como dixo doña Patricia, o financiamento, as competencias pode que cheguen a ser o que sexan dos concellos, pero é certo que as competencias no que atinxe os recursos humanos, materiais, teñen que ser facilitados, e persoais, teñen que ser facilitados por outras administracións alleas aos concellos. Aquí falamos da Xunta de Galicia, por suposto tamén do Goberno Central. Asumir desde os concellos ou desde a Diputación competencias que non se corresponden con ninguna das dúas, que implica? Pois imposibilita, por exemplo, dunha forma clara e transparente, que non podamos aportar máis diñeiro ao plan de cooperación da Diputación cos concellos. Entón, o que é certo é que os recursos son os que son, os recursos que ten a Diputación son os que son, os recursos que ten os concellos tamén son os que son. Por lo tanto, hai que exixir que o financiamento proceda daquelas entidades, daquelas administracións que sí que teñen as competencias. E non son outras que a Xunta de Galicia e o Goberno de España, o Estado Central. Por lo tanto, se queremos afogar máis a pouca financiación ou pouco financiamento que temos desde as diputacións a efectos de poder dispoñer de diñeiro por parte do que nos facilita a Diputación, que eu considero que teria que ser incrementado, pois temos un problema, porque a caixa é única, non cuadra se sacamos de aquí para poñer ali, cando ademais se trata de competencias que non corresponden, pois considero que o asunto non se resolve. Entón, e quero explicar tamén que desde a FEGAMP, o Concello de Barbadás, e aquí estou falando agora mesmo ainda como alcalde de Barbadás, o Concello de Barbadás leva un tempo valorando a posibilidade de
demandar a Xunta de Galicia e tamén ao Goberno Central en aras a que se decida ou se dilucide, mellor dito, o financiamento. O diñeiro que supostamente teñen que aportar, que é, no noso caso, o 50%, pois non existe, non contamos con ele. Quero dicir que, igual, desde a FEGAMP se arbitra ou se xestiona unha demanda contra a Xunta, o Goberno Central, estás analizando para que teñamos ese financiamento. Por último, falando de competencias impropias, decidirá don Álvaro que lo que no quiero para mí, no lo quieras para los demás. Vale, volvemos aos 4 minutos. Perdón, é que agora como hai que cambiar varias veces de tempos e tal, xa líome un pouco máis. Bueno, democracia en sala. Muchas gracias, señor presidente. Quiero darle la bienvenida al señor Valcárcel. Señor Valcárcel, bienvenido al mundo de la libertad. Porque estar atado a la partitocracia, a un determinado partido político, ya sean unos, otros o lo que sea, pero venir aquí, sentarse y decir lo que te da la gana es algo muy bonito. Y usted ahora lo puede hacer. Estoy totalmente de acuerdo con lo que acaba de decir. Otras veces debatíamos, pero ahora estoy de acuerdo con usted. Y ha dicho la palabra mágica, la que nunca dicen ni el PP ni el PSOE, pero el bloque sí, que es denunciar. Porque, como usted bien dijo, estas mociones y las enmiendas están llenas de palabras bonitas. Esto creo que lo hemos debatido ya, este tipo de moción ya lo hemos debatido yo 6 veces, entre unas cosas y otras, es decir, entre la Diputación y el Concello creo que van 6 veces. Por eso lo que voy a hacer ahora es lo que más me gusta en esta vida, que es plagiar, o copiar, o hacer algo parecido. Y voy a empezar, antes de nada, que sé que habíamos discutido las leyes de quién era la competencia propia, delegada y todo eso. Siempre hubo ese debate. Yo solo quiero recordarles el artículo 149 de la Constitución española que dice, en caso de conflicto, y este sí es un caso de conflicto porque siempre estamos debatiendo lo mismo, las normas o leyes del Estado prevalecerán sobre las comunidades autónomas. Por lo tanto, la ley estatal es la que impone en este caso. Y ahora voy a leer, y esto quiero que quede muy claro porque es algo muy complejo que yo ni siquiera he llegado a entender. Voy a leer algo que yo dije en el Concello de Ourense, pero que era un plagio descarado de lo que ya había dicho Bernardo en la Diputación, con lo cual ahora voy a decir en la Diputación lo que yo ya dije en el Concello. Por lo tanto, no sé si es tuyo, Bernardo, o es mío, o el que más veces lo haya dicho es el dueño. Y dice así, Rafa me hizo un spoiler, prácticamente hizo una presentación de la Ley 27/2013 del 27 de diciembre de la Administración local, que es la base para esta moción y para todas las que hemos estado discutiendo, que prácticamente es lo mismo. En esta ley quedan claros cuáles son las competencias que sí son propias de los concellos y las que no son competencia en absoluto de los concellos de este país, los servicios sociales. Y el señor Bernardo se puso a leer la ley. Yo no lo voy a hacer. Sigo. Lo que tienen hecho hasta ahora muy inteligentemente para los intereses de la Xunta de Galicia es sacar una serie de subvenciones que lo que hacen es que no nos dicen si queremos la competencia. Sacan las subvenciones y nosotros nos apuntamos. Porque efectivamente, como dice el señor presidente, en ese caso es usted, pero cuando lo dije en el Concello no dije que fuera usted. Alguien tiene que dar el servicio a nuestros vecinos. Esto es lo que se llama en psicología chantaje emocional. Pero una cosa es eso y otra es la cesión de las competencias. Sin embargo, en el punto 5, la efectividad de la delegación requerirá su aceptación por el municipio interesado. Y como dijo bien mi amigo Bernardo, ¿conocemos algún municipio que haya aceptado de forma legal las competencias en el SAF o en los servicios sociales? Yo no sé si ustedes. Sigo. Hay incluso concellos que se gastan el 50% de su presupuesto en el SAF. Una competencia que no es suya. No discuto, y esto es lo que más me gusta del señor Bernardo, no discuto si el que tiene que pagar más es la Xunta o el Estado. Es que me da igual. Lo que dice la ley
es que el que no tiene que pagar somos nosotros. Entonces, en el último caso, que se peleen entre ellos. El problema que tenemos ahora es el mismo que al final siempre pagamos nosotros. Al final siempre paga el peor, el que tiene menos fuerza. Y entonces considero las palabras de Bernardo como mías propias y te hubiera denunciado por plagio, es decir, estuve hablando con abogados que me dijeron que no tenía ninguna posibilidad de ganarte. Pero lo que dijo el señor Valcárcel es cierto, menos palabras, menos... estamos aquí diciendo siempre lo mismo, pero no sacamos ninguna solución. Y la solución es o denunciamos a la Xunta o denunciamos al gobierno del Estado o nosotros mismos podemos coger y empezar a hacer algún tipo de huelga. Todos los trabajadores hacen huelga. Pues a lo mejor tenemos que movernos de una manera. Pero claro, ese es el problema. Ustedes tienen miedo. ¿Por qué? Tienen miedo porque tienen sus jefes. El señor Valcárcel ya no. Señor Valcárcel, ya está usted libre. Ya no tiene jefes. Es lo mejor que pasa en esta vida. En esta vida lo mejor es no tener nada que perder. Usted ya no le tiene que demostrar nada a nadie. Y solo quiero comentarles una cosa que a mí me indigna muchísimo porque soy una persona que siempre comparo las cosas. Y es que es verdad que el Estado le debe un montón de millones a la Xunta de Galicia, pero la Xunta de Galicia es la principal responsable. En la segunda cuestión, si quiere se lo puedo demostrar, es la principal responsable. Y aunque a mí alguien me debe dinero, si yo se lo debo a otra persona, siempre le tengo que pagar a esa persona. Pero la Xunta de Galicia, que tiene un presupuesto más de 14.000 millones de euros, es capaz de gastarse 140 millones en una TVG que prácticamente cada vez no la ve nadie, que no sirve ni siquiera para que el gallego se hable más en la autonomía de Galicia o en el país de Galicia, o como ustedes quieren llamarlo, y se gasta la misma cantidad en el SAF, en el servicio de ayuda en el hogar. Eso, y ustedes luego nos vienen a criticar que nosotros hacemos determinadas fiestas. Les recuerdo que el Concello, una de las competencias obligatorias son las fiestas. En fin, a mí este tipo de mociones, que ya hemos dicho prácticamente todo, no creo que por mucho que hablemos aquí sirva para algo. Gracias. Moitas gracias. Benega. Bueno, ahora piso o meu discurso gafa a ver de que falo na miña película, pero bueno, buscaremos xeito ao asunto. Ao final, algo máis preparei, porque claro, xa me ibas a apreciar, entonces. E atopei un artigo interesante que di así: Galicia está entre as comunidades autónomas que menos achegaron ao sistema de dependencia no ano pasado, 2024, sendo ademais o territorio que menos inviste por persoa potencialmente dependente. Todo cando o Estado, tamén é certo, reduciu a súa achega ao financiamento, afastándose esta de novo do 50% que lle marca a lei, e quedar no 35%. Con todo iso, claro, aí sale un 15%, non? Que debería poñer a maiores o Estado. É un dato interesante despois. Según os datos aportados pola Asociación Estatal de Directores e Xerentes en Servicios Sociais, din o seguinte: a achega do estado de dependencia pasou dos 95 millóns de 2020 aos 222 millóns no 2024, un 35% do total, aínda lonxe do 50%, pero bueno, pasou dos 95 aos 222. Parece que algo de caña sí que se meteu. Sin embargo, según os datos tamén desta asociación, Galicia sitúase a cola entre as comunidades autónomas, tendo a conta os investimentos en dependencia por persoa potencialmente dependente. Así, inviste 1.317 euros fronte aos case 2.000 de media estatal e os 2.900 de Euskadi. Son 1.317 euros por persoa potencialmente dependente os que achega a Xunta, frente aos casi 2.000 de media de todos os territorios ou os 2.845 de Euskadi e os 2.779 de Extremadura. Este é un dato, para min, bastante significativo, non? Falaba vostede moi ben, por certo, da Lei 27/2013 de 27 de decembro de racionalización de sostenibilidade e administración local. Porque eu sei que podo ser pesado, pero é que léome o artigo 26 dunha lei efectivamente que é estatal e, por lo tanto, está por enriba de calquera outra dúbida que a que manda, me guste ou non, porque ao mellor non son partidarios leis estatais, pero é que como é a que está ahora mesmo en vigor, pues, supónse que todos temos que estar de acordo en que o que hai, porque ás veces semella que estamos de acordo ou non coa Constitución, coas leis, dependendo de como nos baile. Neste caso,
Eu, ao mellor, non estou de acordo con as estatais, pero fíxese, é que como é a que hai, temos que atinxirnos a ela, non? E di o artigo 26, os municipios deberán prestar en todo caso os seguintes servicios. Os municipios, alumbrado público, cemiterio, recollida de residuos, limpeza viaria, abastecemento domiciliario de auga potable, alcantarillado, acceso a núcleos de poboación, pavimentación de vías públicas. Apartado B. Os municipios en población superior a 5.000 habitantes, ademais, parques públicos, biblioteca pública e tratamento de residuos. En municipios con población superior a 20.000 habitantes e xa só os de máis de 20.000 habitantes, protección civil, evaluación e información de situacións de necesidade social e atención inmediata a persoas en situación de risco de exclusión social, prevención e extinción de incendios e instalacións deportivas do uso público. E hasta aquí chego, xa non conto máis, porque o outro xa sería para municipios de máis de 50.000. Votaron vostedes algo de menos. Non aparece por aquí, para nada, os servicios sociais. E, sin embargo, o artigo 27 queda adaptado como sigue. O Estado e as comunidades autónomas no exercicio das súas respectivas competencias poderán delegar nos municipios o exercicio das súas competencias. E aí sí que aparece, no apartado C, prestación dos servicios sociais e promoción da igualdade de oportunidades e prevención da violencia contra a muller. Pero, claro, eso aparece como competencia da comunidade autónoma. E esa é a clave do debate que temos hoxe aquí. E di despois, a administración delegante poderá dirixir e controlar o exercicio dos servicios delegados. E, por certo, esta palabra é moi importante, porque eu mudei na engádega que fixemos o Partido Socialista, porque non é o mismo competencias transferidas que competencias delegadas. Non son competencias transferidas, son competencias delegadas. E para que chas deleguen terás que aceptar ti, como ben decía Rafa. E aquí ninguén aceptou esas competencias delegadas. Entón, e di o seguinte tamén esta interesantísima lei, que xa digo, debe ser a única que Montoro fixo con algo de xeito. A efectividade da delegación requerirá da súa aceptación polo municipio interesado. A delegación haberá de ir acompañada en todo caso da correspondente financiación, para o cal será necesaria asistencia e dotación presupuestaria axeitada e suficiente nos orzamentos da administración delegante para cada exercicio económico, sendo nula sen dita dotación. Dio a lei. É nula, sin a dotación orzamentaria suficiente. O incumprimento das obligacións financieras por parte da Administración Autonómica Delegante facultará a entidade local delegada para compensalas automáticamente con outras obligacións financieras que esta teña con aquela. Aí sí que estamos fastidiados, porque nós de onde quitamos a pasta a Xunta. Pero poderíamos facelo, dio a lei. Entón, eu fai pouco tuve un encontro con alcaldes de Córdoba que viñeron por un tema do Grupo de Desenvolvemento Rural e unha das cousas que tratas con eles é pregúntalle como vai isto do SAF, porque como a todos nos apeta o zapato, sorpresón cando me din pois a verdade é que o SAF é un coñazo, porque xestionar eso, eu dixenlle, bueno, sí, pero aparte de xestionalo, a parte económica, diceme, no, a parte económica, se o facemos ben, hasta ganamos cartos. A verdade é que me quedei patidifuso nese momento. É dicir, que en Andalucía, os concellos reciben suficientes fondos para facer o exercicio do SAF sin que lles coste un peso. Non sei cal é a diferencia. Bueno, sí que a sei, que non o recibimos, vamos, é evidente. Entón, o problema que temos aquí é que en 2023 eran 12 euros, ahora van a ser 14, pero seguimos con un déficit que a propia, na enquisa que se fixo desde a FEGAM, fala que os concellos están sufragando preto do 50% do custe total do SAF. Falan de que o prezo medio dos contratos no 2024 era de 20,2 euros hora, pero que agora mesmo os que se están facendo a adxudicación no 2025 a media é de 22,75. E a Xunta está nos dicindo que nos vai a dar 17 euros en 2000, pero se daquelas eu que sei canto vai a costar agora. Entón, non pode ser. E despois ainda por enriba vemos cousas moi curiosas analizando os datos. Durante o período 21-24 foron dotados 427 millóns de euros destinada a axuda do fogar a persoas valoradas como dependientes por a parte da Xunta de Galiza. Finalmente só se abonaron 402,9 millóns de euros. É dicir, que a Xunta ainda lle sobraron neses 4 anos 24,2 millóns de euros. Como é iso posible? Se estamos dicindo que faltan cartos, como é posible que lle sobre a Xunta diñeiro? Porque eses 24,2 millóns de euros eran pa que meteras máis horas. Claro, se metes máis horas ti como concello, o problema que tes é que o que estás facendo é afundíndote ainda máis.
E a Xunta ten eses fondos porque, claro, non faz máis horas. Pero, bueno, de que estamos a falar? Entón, ao final, nós fixemos aquí unha humilde aportación ao que nos traía o Partido Socialista, que vai en dar algo de salida, sin aportar máis fondos, porque estou de acordo que non podemos aportar máis fondos en algo que non é competencia da Diputación, porque despois non hai fondos para o que realmente é competencia desta Diputación e da Administración local. Decir que a medida que eles propoñen no punto segundo será temporal ata acadar o cumprimento da legislación vixente e que o SAF de dependencia sexa íntegramente asumido polas aportacións económicas da Xunta de Galicia, que a súa vez debe recibir o 50% dos fondos do Estado español, pono a lei, permitindo de xeito inmediato para o ano 2026 que a axuda aportada pola Diputación de Ourense para SAF básico sexa destinada a cubrir déficit económico que soportan os concellos no SAF de dependencia, naqueles concellos que así o soliciten. É dicir, non gastaríamos máis, pero polo menos aproveitaríamos os fondos que xa hai a día de hoxe. Vale, e despois, no punto terceiro, cambiar o de transferidas por delegadas, que é unha verba ben importante, ao meu entender, e despois engadir tamén isto que falábamos agora, tal e como se recolle no artigo 27 da Lei 27/2013 de 27 de decembro de racionalización e sustentabilidade da administración local. E non teño máis tempo, quedo para a seguinte. Moitas grazas. Sí, Patricia Torres. Grazas, presidente. Bueno, nós queremos iniciar a intervención por deixando claro que o Servizo de Axuda no Fogar debe estar financiado claramente ao 100% polas administraciones, neste caso a Xunta de Galicia e o Goberno Central, non? Porque estamos a falar, e nós sí que decimos que é unha competencia municipal exercida por delegación e directamente vinculada ao sistema de dependencia. Os concellos están asumindo, por suposto, unha carga económica que non lles corresponde e somos plenamente conscientes que en moitos casos está provocando que estemos afogados non por esas cuantías. Pero agora ben, correxir esta situación exixe rigor, análisis e realismo, non anuncios fáciles nin desprazar a responsabilidade a que non lle corresponde. O SAF é un servicio social comunitario básico de competencia municipal, tal e como se establece na Lei de Servicios Sociais de Galicia do ano 2008, unha lei aprobada polo bipartito PSOE-BNG. Foron vostedes que empuxeron en marcha este modelo competencial e, polo tanto, non resulta coherente que agora pretendan actuar como se a Deputación fose a administración chamada a resolver estruturalmente o problema que nin lle corresponde legalmente nin pode asumir financieiramente. Entrando na moción do Partido Socialista, hai algo que debemos decir con absoluta claridade. A Deputación de Ourense conta con un orzamento para 2026 de aproximadamente 10 millóns de euros, o que a converte na Deputación con menos recursos económicos de Galicia. Se comparamos coa Deputación de Lugo, alrededor de 135 millóns, a Deputación de Pontevedra, preto de 238,6 millóns de euros, a Deputación de Coruña, 256 millóns de euros, é dicir, máis do dobre que a de Ourense. Isto non é unha opinión política, é unha realidade orzamentaria obxectiva. Por iso, cando se fala de reforzar plans de provinciais ou de aumentar achegas, os concellos hai que facer unha pregunta básica. Con que cartos? É dicir, poñéndolle un exemplo moi concreto, destinar 20.000 euros a cada un dos 91 concellos, deixamos neste caso a cidade ao marxe, suporía un coste anual de 1.820.000 euros, casi 2 millóns de euros. E a pregunta é inevitable, onde recortamos? Que programas deixamos sin financiamento para facer isto viable? Porque o papel todo o aguanta, pero gobernar e levar as cousas á realidade exixe falar con verdade. O BNG cita a Lei de Racionalización e Sustentabilidade da Administración Local, que establece que cando unha competencia delegada aos concellos, a administración que delega ten que financialo ao 100%. Aplicado ao SAF, a conclusión é clara, a Xunta de Galicia e o Goberno deben cumprir o 100%. E o que non di neste caso esta lei, en ningún caso, é que a Diputación teña que asumir os incumprimentos de outras administracións. E isto, por tanto, aplicar a lei non é desplazar as responsabilidades a outra administración. E aquí hai unha ausencia clamorosa no discurso do PSOE e do BNG. O Goberno Central adebeda en materia de dependencia ahora mismo máis de 2.900 millóns de euros a Xunta de Galicia. Entón, claro, aquí hai un discurso certamente falseado, non? Porque non se lle pide ao Goberno que cumpla, non? O que non se lle pode pedir neste caso á Deputación é que faga de colchón do incumprimento de outras administracións. Coincidimos en que o SAF necesita unha revisión,
Pero non abonda con falar de euros por hora. Hai que avanzar cara a un modelo baseado no coste real do servizo, tendo en conta desplazamentos, dispersión poblacional, persoal, quendas, baixas, intensidade de atención, e non só por a hora efectiva prestada, porque realmente o que se nos paga é pola hora prestada, cando hai moitísimos máis costes. E este sería o debate serio. E non se resolve ningunha moción, ningunha emenda improvisada. Entendemos que o que hai que facer, pois creo que xo fixemos noutro pleno, que nesta Diputación plantexamos unhas mesas de traballo, como é o caso dos incendios forestais, que neste caso pois vai haber o 12, o 14 e o 19 de xaneiro, un análise técnica, escoitando pois, os xentes implicados e tomando decisións en base a datos. É un modelo que queremos que si funcione. E por iso, co SAF, podemos facer exactamente o mesmo. Pretender resolver o problema cunha moción, unha cuestión tan complexa como o financiamento do SAF, sen pasar por ese proceso, creo que non é serio nin responsable. O programa do SAF básico que financia a Diputación de Ourense existe, e é certo que se pode revisar, mellorar, incluso dotar de máis fondos, como propón neste caso o BNG, perdón. Pero non se pode tomar esta decisión realmente. Aquí estamos 25 persoas, en algúns casos non 25 concellos, pero bueno, un número importante de concellos. Pero eu creo que hai que ter en conta o resto da provincia. Eu creo que temos que falar cos outros alcaldes e alcaldesas, con independencia da cor política, co persoal político responsable, cos traballadores e traballadoras sociais deses concellos e, por suposto, co persoal da área de benestar social, porque eu traslado isto que me trasladan e eles dicen que tampouco podemos deixar de lado o SAF básico. Inda que tamén é certo que os concellos moitas veces non prestamos o SAF básico porque temos lista de espera en dependencia. Entonces, hai que darlle unha volta posiblemente, pero iso pasa porque fagamos unhas mesas, nos sentemos e afondemos o respeto. Por todo iso, nos defendemos a nosa emenda, que non sei se vai a aceptar o grupo propoñente, non para bloquear, non para negar o problema, que o problema existe, senón para ordenar o debate, analizar os puntos, escoitar e logo tomar decisións, porque, lóxicamente, non se trata de improvisar, trátase de analizar en profundidade este tema e, por tanto, leválo a cabo da man dos técnicos, que, ao final, eu creo que son os que poden dicirnos un pouco, porque son os que xestionan directamente os programas, como se está a levar a cabo. En resumo, o SAF é esencial, témolo claro, a competencia para nós, así nos lo dicen xurídicamente, é municipal, así o decidiu o Partido da Xunta de Galicia cando gobernou, o financiamento debe ser o 100%, tanto por parte da Xunta como do Estado, o Estado ten unha débeda de 2.900 millóns de euros con Galicia, a Deputación de Ourense ten límites orzamentarios e non ten competencias na materia, e as decisións debense tomar con datos, con análisis e con realismo. Entón, eu creo que o máis sensato é que igual aplacemos este debate para unha moción unha vez que falemos cos técnicos, cos alcaldes, tanto os técnicos municipales como os da área de benestar social, para ver como podemos mellorar ese plan do SAF básico que si existe, podemos incluso dotalo ao mellor de máis orzamento, pero non agora de repente pasarlle á Diputación a pelota de que sufraga os gastos que non cubren outras administracións, porque, sinceramente, non sei onde os imos a sacar. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Vamos co segundo turno de intervención. Primeiro grupo. Sí. Hai unha diferencia, pequena, pero sustancial, entre como expón Rafa e como expón Bernardo, digamos, o mesmo problema. Co Bernardo fai nun galego perfecto da Allariz e tú falo nun castellano perfecto da calle do Paseo. Pero, bueno, máis alá de todo eso, eu creo que, vamos a ver, cando un leva un traballo, meus compañeiros, levamos un traballo a facer unha moción, pois cando menos se pide que aleades e que besades os puntos de acordo. Cando menos. E perdestes a perspectiva totalmente do que nos falamos, do que nos pedimos. Pero vamos a ver, que vos recordo o punto de acordo. O punto de acordo é que, cando fala de Patricia, de que non se pode improvisar, pero vamos, que pedimos no noso punto de acordo? Pedimos, Patricia, escoítame, que pedimos? Primeiro, elaborar un plan estratégico provincial de servizos sociais, non improvisamos. Elaborar un plan estratégico de servizos sociais que establezca obxectivos cuantificables, liñas prioritarias de actuación e mecanismos de coordinación cas entidades locais, garantindo unha planificación ordenada dos recursos e prestacións sociais, con especial atención ás necesidades dos concellos rurais
e de menor población. Iso é o que pedimos, elaborar un plan estratégico, non pedimos pasta. Segundo punto, que pedimos? En base a ese plan estratégico provincial que primeiro nos temos que dotar, que non o temos, adaptar o financiamento destinado ao servicio de axuda no fogar nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Iso é o que pedimos. É dicir, primeiro elaborar un plan estratégico, en base ao plan estratégico, adaptar o financiamento, detectar como estamos e facer as previsións oportunas. Iso é o que pedimos. E terceiro, instar a Xunta de Galicia a cumplir ca obriga legal de elaborar o Plan Estratégico de Servicios Sociais de Galicia. Por lei que está obligada a incrementar as partidas orzamentarias destinadas. Lóxicamente, por que non quere facer a Xunta de Galicia un plan estratégico? Porque no plan estratégico lle van salir todas as eivas que ten cos concellos, indudablemente. Pero é que o elaborar un plan estratégico por parte da Xunta de Galicia non dicimos nós, que está na lei 13 de 2008 de Servicios Sociais de Galicia. Es que simplemente pedimos eso. E vos empezades aquí con non sei que se la pasta tal, que non nos estamos pedindo pasta a nadie. No. Nos queremos elaborar primeiro un plan estratégico provincial que non o temos e diagnosticar como estamos. E se é posible, lógicamente, incrementar as partidas. Eso que estamos dicindo. Pero que, por lo menos, le dá moción e le dá punto de acuerdo. Claro, que é o menos que pido. Pero que, mira, é que a Xunta de Galicia leva sin plan estratégico. Mira, Aragón, por exemplo. Mira, xa no 2012 fixo o primer plan estratégico. No 2012. Xa está no terceiro. No primer plan desarrollou entre 2012 e 2015 e puso foco na obtención dun maior benestar social e na calidad da vida. No segundo plan estratégico, que abarcou o período comprendido entre 2017 e 2020, orientouno a garantía do dereito universal de acceso. E neste terceiro plan que están agora, 2023-2026, están un plan que poña en valor a consolidación dos dereitos sociales, así como a centrar o modelo de intervención nas persoas, recoñecendo o desafío que plantea unha maior demanda e necesidade da ciudadanía en materia de servicios sociais. Pero que non estamos pedindo pasta, que tamén estaría moi ben. Estamos pedindo que se diagnostique, que se faga o mínimo que se pode facer unha Xunta de Galicia, que é elaborar un plan estratégico que está obligado por lei, ademais. Que está obligado por lei, que o dice a lei 13/2008, de 3 de decembro. E tamén pedir a Diputación de Ourense que tamén elabore un plan estratégico de servicios sociais. E en base a ese plan estratégico, pues vamos a dicir, oye, pues señores, como estamos, como non estamos, hai posibilidad de aumentar a cuantía, non me da cuantía. Usted dicíame antes, es que aquí non hai pasta para incrementar, vale? Estou totalmente de acordo. Hai pasta para unhas cousas, para outras non. Realmente, eso ten competencias o goberno provincial, faltaría máis, pero tamén temos que algo que dicir o grupo da oposición, me entendes? Entón, o único que pedimos é que se diagnostique tal. Usted falaba antes de que 90 por 20 son 1.800.000 euros. Non? Vale. Usted é capaz de facerme un campo de fútbol aquí na provincia de Ourense por 1.800.000 euros? Pregunto. Ese compromiso está encima da mesa de facer un campo de fútbol aquí na provincia de Ourense. Cando é competencia, de quen é competencia o campo de fútbol? Da Xunta de Galicia. Se falamos de competencias. Entonces, sin desvirtuar o debate, nós non pedimos diñeiro para nadie. Nós o que pedimos é que se elaboren uns plan estratégicos. A Xunta de Galicia e a Diputación. En base a ese plan estratégico, diagnostiquemos o tema, ni máis ni menos. Por certo, vamos a aceptar a emenda do BNG, nos parece perfecto que a aportación, e tamén nos parece moi acaída a emenda do Partido Popular e tamén a vamos a aceptar. Moi ben. Turno perdón un pouco. Turno de intervencións por grupo. Segundo turno, non escritos. Xosé Carlos. Sí, intervén, sí. E, por suposto, reitero que o financiamento, en relación ao financiamento, os recursos
de servizos sociais, tanto a nivel persoal como materiais e financeiros, competen a outras administracións. Insisto, a Comunidade Autónoma e o Goberno Central. E creo que aquí xa convimos que o 100% entre todos os partidos que están aquí representados, que convimos que é así, pero quero lembrar tamén que hai concellos de Galicia que renuncian ao SAF, como pode ser, por exemplo, o Concello de Xermade, por non ter posibilidade de financiamento. Ese Concello, igual que outros moitos, están próximos a ser afogados precisamente pola atención que lle ten que prestar aos seus veciños e veciñas, e non só eso, sino porque carecen de recursos financieros para atendelos. E, ademais, tamén hai que dicilo, porque todo hai que porlo enriba da mesa. A Xunta de Galicia, en algún caso, xa mandou sancións económicas, e así, a algúns concellos por incumplimento en relación ás horas, cousa que non dixo don Álvaro Vila. Noutra intervención, Bernardo referiuse a unha serie de datos que detallan polo miúdo cal é a situación que viven os veciños e veciñas de Galicia, os veciños e veciñas da nosa provincia, en relación ás políticas sociais e ao seu financiamento. Todos esos detalles xa os din no seu momento eu cando se debateu unha moción do Partido Socialista que leveu daquelas sobre a necesidade de incrementar o orzamento para as persoas con discapacidade intelectual. Naquelas fixen un extenso relatorio en relación a esa materia, pero creo que non facía falta repetila. Hai, ademais, o que decía, con un dos concellos afogados, a veciñanza está reiteradamente empeorando, cada vez, como dixen antes tamén, o incremento dos servizos e da prestación son moito máis grandes. Pero, insisto, a FEGAMP está estudiando a denuncia contra o que é o Goberno Central e a Comunidade Autónoma. E non me queda máis tempo, a verdade. Sí, yo gracias. Muchas gracias, señor presidente. Señor Álvaro Vila, muchas gracias a usted también porque me anima un poco la moción esta, que ya llevamos 6 veces diciéndola. Mire, no sé si ha leído el libro de Sempre Galicia de Castelao, el gran escritor. Sempre Galicia de Castelao, que dice una famosa frase, a mí me encanta, que dice: el buen gallego fala como le sale dos collóns. Puede usted leerse todo el libro y si la encuentra, avíseme. Pero lo que me sorprendió es que a usted no le molestó lo que yo dije sobre esta moción y sobre los 2.500 millones que creo, la señora Patricia dice 2.900, mis cálculos que he hecho matemáticamente dan unos 2.500 millones que le debe el gobierno central, que está gobernado por el PSOE, su partido, y por Yolanda Díaz, bueno, en fin, y les deben ustedes 2.500 millones. Por favor, páguenselos. Bien, porque a usted lo que le molestó es que yo felicité al señor Valcárcel porque bienvenido a la libertad, porque estar en su partido tiene que ser muy duro. La verdad es que yo, cuando quiera acabar con uno de ustedes, solo tengo que hacer una denuncia anónima y están acabadiños. Pero ¿cómo se les ocurre abrir la caja de Pandora, ser tan... ¿Cómo se puede decir algo que no sea un insulto, pero que los defina? Bueno, ¿cómo se puede ser como ustedes? Es que, bueno, me centro. Moción, Rafa, bien. Pues, señor Bernardo, me ha copiado lo que iba a decir en la segunda parte, porque yo también, es decir, aquí el principal culpable es la Xunta de Galicia. ¿Que lo que tiene que hacer la Xunta de Galicia? Denunciar al gobierno central y que le devuelva el dinero que le debe. Pero lo que no puede hacer es, porque le daban a ustedes dinero, o los de la Xunta de Galicia, que en este caso es el PP, nos machaque a todos los concellos de la provincia y del resto de Galicia. Bien, miren, me encanta porque yo también he recogido datos que ya los dije en la otra moción en el Concello, que decía: la Xunta cierra el año con un gran anuncio sobre la dependencia. Tiene como objetivo cumplir la ley. Por supuesto no la va a cumplir, pero me encanta que su objetivo sea cumplir la ley. Cerca de 3.000 gallegos continúan en lista de espera para la valoración de la dependencia. ¿Vale? Y Galicia es la cuarta comunidad con esperas más largas, que llegan a una media de 393 días. Les recuerdo que somos 17 comunidades. Pero podemos dar datos de lo horrible que tiene la Xunta de Galicia, el concepto de la sanidad en Galicia. Vale, perdón por la redundancia, pero
es que esto se está repitiéndonos continuamente diciendo todo lo mismo. Yo voy a decir lo mismo. No tenemos ninguna capacidad de hacer algo aparte de decir palabras, hacer mociones que no valen para nada, que son 7 o 8 veces la misma moción, que no me importa repetirlos, porque así los datos ya los tengo más o menos pillados. Pero no hay otra forma de defendernos. Porque lo que dije antes, ¿por qué no hacemos ninguna huelga? ¿Por qué no denunciamos a la Xunta de Galicia? Nosotros denunciamos a la Xunta de Galicia para que la Xunta de Galicia denuncie al gobierno central. Lo que pasa es que, lo siento por ustedes, son una pandilla de cobardes. No tienen narices para hacer lo que hay que hacer y defender al pueblo. Ustedes no defienden al pueblo, ustedes defienden sus intereses, porque si no defienden los intereses suyos en sus partidos, le puede pasar como le pasa al señor Valcárcel. De repente han ido a por mí. La política es una mierda, pero no es una mierda porque sea una política, sino porque los políticos hemos construido una política de mierda. Muchas gracias. Gracias. Bueno. Sí, eu, en primeiro lugar, pediría non frivolizar con certos temas. A ver, eu creo que a todos nos está facendo dano o que está pasando, e digo como políticos. E é preocupante de cara á sociedade, porque sin política isto vai se convertir en un lodazal impresionante e difícil de xestionar. Creo que na medida en que poidamos, como responsables políticos, porque eu defendo a política, eu creo que a forma de transformar esta sociedade en algo mellor, desgraciadamente ás veces non sirve para eso, pero a min doime que se convirta neso ao final, non? E creo que entre todos e todas deberíamos de tratar de retomar o rumbo, porque senón vamos mal, vai acabar pasando o que, dende logo, eu non quero para min, para a miña familia, nin para os meus veciños e veciñas, que isto acabe convertíndose novamente en algo que xa pasou. A partir de aí, entrando na moción, ainda que eu creo que outro é moito máis importante todavía que esta moción. A lei 27 de 2013, e permítame que aí Patricia diga, non volvamos co bipartito, por Deus, pasou xa fai tantos anos, e despois desde aquela fíxese que foi a lei esta 2013, esta é posterior ao bipartito, e como sí que aí tiña toda a razón Rafa, a Constitución di que as leis estatais son superiores ás autonómicas, entón, bueno, atinxíndonos a Constitución, non vale que o Partido Popular me diga que non lleva a Constitución, eso preocuparíame moito, vamos, deixaríame un pouco descolocado. Ainda que despois tamén me dicen sempre que a votamos, e eu digo, eu non, debe ser porque son un novo. E outro día lendo así, porque me gusta ler, e outro día din, pero se o PP, no seu momento, a Alianza Popular, astívose, non votou a favor da Constitución, que despois se dicen, votámola, pero non, astivéronse. Ostras, documentei outro día e hasta me quedei un pouco sorprendido, eu pensei que sí que a votaran, como decían sempre, non? Pero non. Pero bueno, indo a isto, non? O artigo 27. O Estado e as comunidades autónomas no exercicio das súas respectivas competencias poderán delegar aos municipios o exercicio das súas competencias. E volvo a indicar. Punto C. Prestación de servicios sociais. Por lo tanto, de quen son as competencias según a lei estatal? Digo o artigo 27. A prestación de servicios sociais é competencia do Estado, por lo tanto, podo poñer a Xunta antes o que lle salira aquel día, pero non vale. Esa é a realidade que está escrita. E aí non nos fagamos tampouco trampas ao solitario, vale? Por qué? Porque o Estado, decía antes, que mandou no 2024 222 millóns de euros, que son menos do que debía de mandar, sí, pero fíxense que a Xunta no SAF gastou 100 e pico. Claro que o Estado non o manda especificamente para SAF, nin para isto, manda para os servicios sociais. E despois cada comunidade autónoma decide en que prioriza. Non sei se me explico. Entón, é verdad que o Estado manda un 15% menos do que debería de mandar para cubrir o 50% que lle corresponde, vale? Pero non dice que non sexa para o SAF. E aí che vai e ti reparte como consideres oportuno, vale? E entón a Xunta nesto ainda vai a menos, porque se facemos as contas resulta que a Xunta en realidad acaba poñendo o 15%, faltaría o 35% por parte da Xunta. E esa é a conta, E eu o que digo é que onte aprobamos os orzamentos do Concello de Allariz
E na aprobación dos orzamentos vai unha partida de casi 400.000 euros para SAF. No, pero digo propios, de fondos propios, non digo a partida enteira, digo de fondos propios, claro. Claro. E que é máis do plan que operou desta Diputación Provincial? Esa é a realidade. O sea, entón estamos falando que nós, Concello de Allariz, e poño o exemplo porque ese teño controlado, teríamos máis do que operou simplemente con que a Xunta, e digo a Xunta e me dá igual que se pelexe co Estado, pero si realmente nos entregaran os fondos que nos corresponden para atender o SAF. Esa é a realidade. É que eu non sei de que estamos discutindo, eu non creo que haxa nada que discutir, porque esa é a realidade. E a partir de aí, pois sí, eu tamén estou de acordo, O sea, eu creo que deberíamos denunciar. Pero os concellos, pero o problema é que na FEGAM, bueno, pois estamos aí. O señor Valcarce que estaba, todavía está na FEGAM, non sei como está o tema, pero bueno, dá igual, en calquera caso, eso se estuvo dirimindo en moitas ocasións e o problema é poñernos de acordo os representantes da administración local, independientemente do partido político, porque esta é a realidade. Hai concellos que están incluso moito peor que o de Allariz, efectivamente. Hai concellos que estamos a falar de que máis do 30% do seu orzamento o leva o SAF. É claro que se afogan e van a acabar afogados. E iso vai ser un problema para a súa veciñanza, que decía antes. Eu creo que isto é algo que vai máis alá dos partidos políticos, porque no momento en que se afoguen os concellos, a ver quen xestiona en concreto este do SAF tamén, este tinglado, vamos a decirlo así, maldito. Pero non creo que sexa correcto incluso que estemos dirimindo estas cosas, porque isto está efectivamente máis que visto. E a única aportación que facíamos nós, e con eso pecho, era esa, que polo menos os fondos que a Diputación pon a dispor no SAF básico, se non os usan os concellos, porque nós materialmente non podemos usalos porque non temos nin persoal. Non sei se me explico. E temos lista de agarda para o SAF de dependencia. Como vamos a pensar en SAF básico? A non ser circunstancias moi excepcionais, como unha persoa que lle dá un ictus e que de repente sí que necesita ese SAF, e iso sería algo moi puntual, no resto normal é que atendas andas a xente que xa está con SAF con dependencia. Desde o meu punto de vista, despois cada concello é libre de facer o que estime oportuno, non? Pero, bueno, polo menos eses fondos sí podelos adicar SAF básico e non estaríamos falando de incrementar novas partidas, non? Nada, e pecho con isto, porque ademais agardo non volver a debatiro porque de verdad, pero por favor, o sea, o que non pode ser é que a conselleira leve meses e meses para recibir o presidente afegán. Teñen a santa suerte de que non son presidente afegán. De verdade, nin o vou ser nunca. Porque senón xa estaría de outra forma o asunto, polo menos pola miña banda. É un home tranquilo, o alcalde de Vilagarcía. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, Álvaro, nos limos a moción. Pasa que a veces a mellor non está correctamente ou facilmente entendible en algúns aspectos. O que entendemos é que si pedides que se comprometan cuantías, é dicir, vos queredes que se faga un plan estratégico, pero que despois se fagan unha serie de, neste caso, pois de axudas a concellos de menos de 20.000 habitantes para establecer achegas necesarias que permitan reducir significativamente a carga. Sí que queredes que nos cofinanciemos este servicio. Sí, home, que aquí o pon. É que estamos falando, é que aquí o pon. Vos queredes que nos aprobemos un plan no que se poñan achegas estimadas necesarias para reducir a carga económica dos concellos. Entón, ponme un exemplo dun campo de fútbol. Eu non sei a que campo de fútbol te refires, porque eu non levo esa área, entón non estou enterada, pode ser, pero seguramente porque houve algún concello que pediu que a Diputación colaborara. Igual teñen un convenio con Presidencia da Xunta e dice, bueno, eu vou a facer un campo de fútbol, a Diputación podeme cofinanciar. Igual que lle pide unha piscina, como foi no meu caso, lle pide unha pista de pádel outro concello, quero dicir, os concellos veñen aquí e piden, e hai concellos que tamén veñen a pedir para cubrir costes de SAF, é dicir, hai concellos e hai mancomunidades que piden subvencións para
para iso, é dicir, e tamén está o cooperou. É certo que era mellor dedicar o cooperou pois a outros usos, pois a obras, investimentos, incluso a pago de personal ou amortización de débedas se fose necesario, pero tamén hai xente que o utiliza precisamente para cubrir neste caso ese coste. O que está claro é por unha decisión política municipal, deciden invertir eses fondos que son deles no que les consideren e deciden vir aquí onde o presidente a pedir as nominativas para o que necesiten. O que sí é certo e que estamos aquí falando todo o tempo das horas, da hora, e o coste real do SAF non se limita ás horas prestadas, hai máis costes que non se cubren. Eu poño o exemplo da Mancomunidade do Carballiño, na que estamos 4 concellos, e só en desplazamento son 100.000 euros. Por moito que suban as horas, que benvido sexa e ojalá subiran ao tope, eses 100.000 euros vamos a seguir asumindo os concellos. Entonces, hai que darlle unha volta máis ben ao programa. E non é só vamos a subir as horas, vamos a cubrir o coste real do servicio que inclúe o uso de materiais, o uso de guantes, de mascarillas, de uniformes, desplazamentos, baixas, as horas que non se prestan porque os usuarios non están na casa porque están hospitalizados pero non se poden dar novas altas. Hai moitos costes que os concellos ou as mancomunidades están asumindo que non se están cubrindo e non só é a hora prestada. Entón, igual, cun certificado do secretario dicindo o coste real é este, o secretario interventor, e que, neste caso, financiaran o 100% do servizo. Entón, eu creo que hai que darlle unha volta. Por eso nos propoñemos realmente unha mesa de traballo, igual que se fixo co tema dos incendios, que se vai a ter, recibir incluso propostas abertas á cidadanía, pero, sobre todo, escoitar aos alcaldes, escoitar, neste caso, os técnicos municipais. E tamén os técnicos de benestar, porque cando eu lle plantexo a enmenda do BNG, dinme, hai concellos que devolvedes, eu tamén devolvo. Eu reconozo, nos devolvemos porque, claro, temos lista de dependencia e das o SAP básico cando se dan situacións concretas, un cáncer en situación terminal, un ictus, unha ruptura de cadera que necesita o servicio sí ou sí xa. Pero, habendo lista de agarda, non llevar dar o servicio a xente que está valorada por xente que non. Pero tamén hai xente que se queda corta no SAP básico, é dicir, que presta moito o SAP básico, entón habrá que escoitar a todos antes de tomar esas decisións. Básicamente eso, nos entendemos que eu creo que sí, que igual, pois é bo sentarnos con todos e escoitar todas as propostas. Nada máis e gracias. E claro, Patricia, pero é que estás dicindo realmente o que pedimos, non? Realmente, estou seguro que a partida que destina a Deputación ao SAF básico non se executa totalmente porque hai concellos que non executan todo o plan básico, entonces por eso hai que facer un plan estratégico, porque tú na túa argumentación coincides co noso plantexamento. Hai que diagnosticar como estamos, ese plan, porque o plan estratégico non se refire só ao axuda no fogar, ao SAF, que iso tamén é asunta. Estamos falando do que ten que facer a Diputación. Por iso que nós pedimos, e por iso aceptar, porque ademais o decide na vosa propia moción, é dicir, analizar de maneira consulta rigurosa a situación do servicio de axuda no fogar básico. É o que pedimos, un plan estratégico, o sea, un plan estratégico onde se recollan todo, non só estas prestacións, e non só nos basemos en, oye, esta asociación lle dou unha axuda, ou esta que me pediu, esta non. Non, iso temos que regular todo e temos que facer un diagnóstico. Ese é o plan estratégico que se pide na Diputación. Da mesma forma que tende que facer a Xunta de Galicia, ni máis ni menos. Pero, bueno, en todo caso, agradecer tanto ao Partido Popular como ao Bloque Nacionalista Galego que se sumen a esta moción, agradecer que voten a favor, porque creo que estamos todos neste, non sei democracia que vai facer, pero bueno, agradecer ese voto a favor. E bueno, solo quería dicir unha cousa para rematar, porque como non vou intervir máis, simplemente quería dicir unha cousa. Hai unha canción de Dani Martín que se chama Que bonita é a vida. E tamén na súa letra dice, aunque a veces se despiste, e si é verdade que a veces se despista moito, pero que bonita a vida. Moitas gracias. Bueno, a verdade é que turno de peche despois desta situación de incertidumbre ou incógnita que nos deixou. Perdón, se me olvidou dicir Feliz Nadal a todos e a todas. Vale. Bueno, ahora sí. Ahora ten sentido a canción. Bueno, algunha cousiña, porque
da moción e algunha cousiña de carácter xeral, eu aí sí que vou a... Bueno, como coincido bastantes veces con o señor Bernardo. Como viron, pois, hoxe foi un día pois, un poquinho diferente aos de outros días, non? Por as situacións que hai aquí, pero creo que, dito isto, creo que todo o mundo soupo manter a compostura e todo o mundo, efectivamente, non fixo referencias máis alá dos temas ordinarios, porque, entre outras cuestións, eu creo que é importante que non contribuamos entre todos a atacar máis non a xente que nos dedicamos á política, que temos vida noutras cousas, pero que nos dedicamos temporalmente á política, non? Porque creo que os que o facemos, eu creo que estou convencido de que a maioría dos que o facemos, bueno, porque nos gusta, porque intentamos cambiar cousas, intentamos facer cousas, e, por lo tanto, eu creo que hai que ter esa cordura, ese respeto por todo o mundo e que as situacións se resolvan o mellor posible. E sí, cordura, porque ao mellor estamos pasando de frenada a todo o mundo e despois as consecuencias son peores para a sociedade, non xa individualmente para nós. Rafa, eu, con todo cariño, teño que discrepar de ti, agora ven a tortaza. Teño que discrepar de ti porque sempre nos está dicindo que tú é non ter jefe. É que nós temos jefes, é que nós temos que obedecer, é que temos que efectivamente, bueno, que tú és un ser libre, que faz o que che dá gana, e que todos os demais pues, facemos o que nos mandan desde Madrid e desde por aí. Mira, eu creo que tes un jefe máis potente que os demais. Vos non vos movedes, non vos movedes. A min sí, eu teño moita xente con capacidade para, además con maior sabiduría. Eu creo que fago extensivo isto a calquera dos partidos que estamos aquí. Eu non lle podo chegar a darlle unha idea, unha arenga general a todo o mundo, non, é que hai moita xente que manda moito e que che di cousas e que tens que escoitar cousas. Por tanto, mira, eu creo que a política, aínda que efectivamente non se pode frivolizar e liberdade temola a todos, e eu creo que tú tes un jefe como outros calquera. É máis, eu tampouco vexo que existan incluso mecanismos no vosso partido de control desa potestad, porque aquí nos nosos temos que someter a congresos, temos que someternos a cousas, e se non ganamos aos compañeiros non mandamos. E eu por eso que creo que non hai máis libertad. Non, espera un segundiño, depois non hai ningún problema. Pero creo que non é xusto que digas que tú eres máis libre que nós. Creo que non, Bueno, logo, algunha cuestión, simplemente, xa non me vou a meter no da TVG, que di que, en fin, nótase que na calle do paseo, como decía algún, se ve menos a TVG que en Vilar de Vos, porque realmente Vilar de Vos ou Pereiro, que nadie se sinta ofendido. Dentro do que hai, non vamos a discutir, pero a TVG é a televisión autonómica con maior audiencia de todo o Estado. E creo que leva feito unha contribución moi importante á normalización do galego, a que non se perda de facer. Esos son, como di o seu líder, porque se digo jefe, non dixen amado, dixen líder. Como di o seu líder, dato mata relato, non? E o dato que estou dando é que a TVG é a televisión autonómica con maior audiencia do Estado, punto. E non o invento eu, eso está posto aí, así que tan mal non estarán facendo, Inda que... Bueno, pero dito isto, aquí facemos unha cuestión que eu creo que, efectivamente, se estamos un pouco fartos de competencias sobre isto sempre o mismo, non? Creo que é algo manido para todo o mundo, pero eu creo que se pasou aquí de puntillas dun aspecto importante, non? Dun aspecto importante que é, efectivamente, a financiación. Porque, ao final, todo é financiación. Estamos falando de que se, en lugar de darnos 14 euros a hora aos concellos, nos deran 17 ou nos deran 18, pois probablemente xa puderamos sobrevivir millor. Non sería suficiente, pero podíamos sobrevivir millor. E se a Xunta de Galicia, nun presuposto de 14.000 millóns, tuvera 2.000, vou aceptar a cifra, para que vexa que non é todo discrepancia, a cifra que fixo o señor Rafa. Eu estou máis de acordo que a que fixo Patricia, que son 2.900, pero aceptemos que son 2.500 sobre 14.000 millóns. Eu creo que daba para dar a 17, a 18 e a 20 euros a hora. Esa é a clave. A clave é que a lei de dependencia é unha lei estatal, impón obrigas a todo o mundo, pero tamén establece un marco financiero, e o marco financiero é que
a financiación dos servicios sociais, ou da lei de dependencia neste caso, lle corresponde o 50% á comunidade autónoma e o 50% ao Estado. E ustedes reconoceron públicamente, e así o leva dicindo moitísimas veces, que o Estado, como moito, chega ao 35%. Entón falta un 15%, e ese 15% son 2.500, 2.900 millóns, me dá igual. Aceptemos que sean 2.500. É moitísimo diñeiro e, desde logo, sería suficiente para financiar enteiramente e deixarnos de ter este problema que temos. E eu creo que aí está a clave. A partir de aí, desde logo, eu creo, porque sempre digo o mismo, o Gallá, cando falamos da Diputación, parece que falamos dun ente que ten moitísimos millóns e que chegan para repartir para todos. Unha matización. Non sei a que se me refire usted con campo de fútbol de 1.800.000 euros. O campo de fútbol pode valer 5 millóns de euros. A Diputación, como máximo, nun plan de infraestructuras deportivas, dalle ao Concello 500.000 euros a todos que se lle deu. Como máximo, porque se o acordamos. En programas plurianuales, perdón. Non, pero son os datos. Se usted me encontra que haxa unha aportación da Diputación a un campo de fútbol de 1.800.000, non digo que valga o campo, como se queren fazer 10 millóns. Eu digo que a Diputación lle dá, como máximo, 500.000 euros, que é o que se dá a todos os campos en convenio. Como máximo. Que hai algúns, como por exemplo, outro día fomos a Maside, que foi un cambio de céspede únicamente, non chegou nin esas cantidades, e algún máis. Pero non se deu a nadie máis de medio millón de euros por un campo de fútbol, Por tanto, non me veña dicindo aquí que invertimos 1.800.000 nun campo de fútbol. Vale, sí, pero quero decir que eso non é verdad. Que o poña a Diputación, ahora que valga, é outra cousa. Entonces, eu creo que efectivamente debíamos centrarnos no que é a nosa competencia. Efectivamente, a Diputación contribuye ao SAT básico, efectivamente, podemos darlle unha volta e debemos darlle unha volta para que non se perda ni un solo euro, nin os concellos, efectivamente, que devolvan, perdan ni un solo euro desa financiación e, por lo tanto, a utilicen como mellor conveña na dependencia, no SAF ordinario, podemos incrementar un pouco, efectivamente, ou a medida do posible, pois esa partida do SAF. Igual que a outras moitas cousas que facemos, pero eu creo que facer plans estratégicos que conlevan cuestionar, evidentemente, todo ou analizar todo o que son os servicios sociais, cando as competencias nesa área son as mínimas, eu creo que facer ese tipo de plans é o que decíamos as achegas. Bueno, o diñeiro saben todos o que é, porque isto é transparente, aquí hai 110 millóns de euros e está repartido como está repartido. Se o que decíamos 20.000 é 1.800.000 é fácil. Con eso faguemos os cálculos que irán. Pero eu creo que non nos debíamos meter nese asunto, sobre todo cando hai unha administración que debe 2.500 millóns de euros. Cando se paguen esos 2.500 millóns de euros, todo o mundo este cumplindo a lei, bueno, pois entonces teríamos que actuar a Diputación. Mentras tanto, por suposto, como sempre abertos a que se caia, que fagan alguma modificación dentro das nosas posibilidades, la fagamos. Pero eu non son partidario de abrir un melón para o que non temos capacidade de cerrar. Sí, dígame. A veces un utiliza palabras e son ou non se entendeu a portavoz e tampouco se entendeu usted. Vamos a ver, aquí na provincia de Ourense, concretamente no Concello de Ourense, hai un campo de titularidade da Xunta de Galicia. Titularidade da Xunta de Galicia. E usted ayer se comprometeu a poñer os cuartos que fixeran falta para consultamente que a Xunta de Galicia facer un campo novo se faría falta. Se hai cuartos para un campo de fútbol, tamén pode haber cuartos para unha dependencia. Non falo con Concello SED, non falo con Concello SED que queira fazer un campo de fútbol. Entonces, as prioridades, indudablemente, o equipo de goberno que son ustedes teñen prioridades e teñen dereito a gobernar como ustedes queiran. Pero cando se me fala de que non hai cuartos, de que a Diputación ten os cuartos limitados e todo demais, indudablemente que ten os cuartos limitados. Pero este fixo hai un compromiso público de estar aí se faría falta o patatal que temos no campo de fútbol, que é a titularidade da Xunta de Galicia, a que a Diputación iba a estar aí. Ni máis ni menos me refería a iso, e non quería meter este debate agora que estamos no Nadal, como dixo Plácido e todo demais, pero me refería a eso. Agradezco a aclaración porque eu creo que usted confundiu todo, porque eu en ningún momento antes se falou de unha cantidade económica. Pero usted falou dun 1.800.000. Usted falou dun 1.800.000. Perdón, dixo Patricia que 90 concellos por 20.000 eran 1.800.000. Entón, eu dixen que... Un campo de fútbol... Non, dixen que valera o campo de fútbol por 1.800.000. Eu dixen
Perdón, eu dixen que se había cuartos para pagar un campo de fútbol de 1.800.000, este caso moito máis, porque o campo de fútbol do campo do Couto vai bastante máis, indudablemente, cando se aborde, que hai que abordalo. Pero é eso. A cifra puxo a Patricia de 90 por 2. Entendemos todos menos usted que dixo 1.800.000. Pero bueno, é igual, non vou a meterme neso. Mire, eu dixen o que dixen e, por suposto, manteño, sin entrar en ninguna cifra, porque podemos, cando se está reclamando de que efectivamente Ourense non ten un campo de fútbol ao primeiro nivel e tal, bueno, pois eu sempre digo o mismo, Ourense na capital de Ourense vive un de cada 3 ourensás. E se estamos facendo aportacións para calquera concello onde vive moita menos xente, xa digo, hasta medio millón, eu non lle puxen nin 1.800.000 nin 1.500.000, dixen que a Diputación estaría ali para sacar adiante unha demanda que é unha demanda xeralizada e unha demanda que beneficia, eu creo que non solamente a capital, onde viven un de cada 3 ourensás, senón eu creo que como mínimo a mitad da poboación de Ourense que vivimos en 10 km a redonda da provincia, como mínimo. Pero, bueno, eu creo que chegaría moito máis alá. Dixen ese compromiso estratégico como se fai en moitas outras cousas, pero non cuantifiquei nin 1 millón, nin en 500.000, nin 1 millón e pico. Eu digo que se xa unha maneira de desatascar ou incentivar que haxa un campo de fútbol mellor, por suposto que o fagaremos, porque o facemos, porque intentamos facer sempre, intentamos axudar e chegar, porque iso a mellor significa que o Concello de Ourense, que ten máis orzamento que esta Diputación, e só ten un concello ao que dedicarse, ou ao mellor podese meter en axudar a ter tamén ese campo de fútbol. Na medida das posibilidades, cando dicimos na medida das posibilidades, pode ser un 80% a Xunta de Galicia e un 10 a Diputación. Eso, por exemplo, vale, entonces eu creo que nunhas cantidades razonables a Diputación debe recoller os guantes que a sociedade lle tira, lle pon, igual que se pon na Plaza de Abastos, igual que se pon en calquera outro lugar, igual que os servicios básicos. Pero xa estamos facendo nos servicios básicos, estamos dicindo que se hai que aumentar, sí, pero non estamos falando, pero usted está incidindo moito en poñer, o que digo, 20, 30.000 euros, 1 millón, 2 millóns, e non di nada dos 2.500 millóns que debo do Goberno Central. Claro, é que eso é moi importante. Como eso resolvíamos todos? Que importa que eu agora poña 1 millón ou 1 millón e medio? Resolvo que? Pouco. Pero se se paga a débeda histórica, entón sí que resolvíamos o problema. Eso é o que creo que era o término do debate. Bueno, ahora quedou aclarado do campo, quedou aclarado, pois xa me preocupaba a min de onde era estaba se fende ese campo, e dera 1.800.000 cando non tiña constancia ninguna. A ver, diga usted, señor Rafa. Como ve, hai moita libertad, E intervenimos aquí isto... Veña, dille. Iba a hacer un chiste, pero aviso antes de que voy a hacer un chiste porque si no los medios de comunicación utilizan mi ironía en mi contra, cosa que me da mucha... He estado mandándole WhatsApp a Gonzalo para ver lo que puedo decir o lo que no. Entonces me dijo, no, pero di esto, pero esto no, esto... Entonces tengo que decir lo que él me dijo. Mire, yo con el señor alcalde Gonzalo Pérez Jácome nunca lo he considerado mi jefe, lo considero algo más, lo considero mi amigo. Yo por un amigo mato, como dijo no sé quién, ¿vale? Y un jefe, si alguien me ofrece un mejor trabajo, lo vendo enseguida. ¿Tú quieres ver? Sí. Por eso siempre dije aquí, y voy a hacer más bromas. Pero aparte de eso, y perdonad que ya está, que todos queremos ir a comer como este señor presidente del gobierno, yo no desprestigio la política, me considero, por desgracia, ahora un político, y la política está totalmente desprestigiada por culpa nuestra, no me lo invento yo. No me venga a decir, es que nosotros con la política, desde luego la Diputación no está actuando de una forma muy práctica ni demasiado útil. Sé que se puede hacer mucho mejor. Pero aparte de eso, el resto de los españoles, viendo lo que ve todos los días en las noticias, creo que siente asco por los políticos, porque generalizan. Y además, nosotros mismos nos pegamos tiros en el pie. Y esto lo estamos viendo ahora. A mí me da igual. Porque en mi partido, si alguien me denuncia por cualquier cosa, primero hay que ir a la justicia. Y si luego la justicia me condena, se toman las medidas oportunas. Ahora vuelvo a decir lo mismo. A mí me parece de locos que yo pueda hacer una denuncia anónima y chimparme al político que me cae mal. Y luego, con respecto a la TVG, pues mire, si la TVG está tan bien y funciona tan bien y se gastan 140 millones, oigan, gástese más.
Pero yo le digo que no me parece... ¿Quiere decir que los 140 millones que se gastan en el SAF merece la pena gastárselos en la TVG? Por favor, habría que hacer algo proporcional. El SAF es indispensable para los gallegos. Y la TVG, le digo una cosa, hoy por hoy me voy a callar con respecto a sus estadísticas, pero se cierra mañana mismo y a nadie le va a importar un bledo, salvo a los que trabajan allí, viven muy bien y tienen unos sueldos de la hostia. Moi ben. Quería por alusións. Sí, por favor, simplemente por alusións, son breve. Eu quero lle dar as grazas a don Rafael polo feito de darme a benvida á liberdade, pero tamén quero dicir que eu no meu partido, no que era o meu partido hasta hai poucos días, sempre me senti libre, porque afortunadamente teño criterio e teño opinión. E sempre din a opinión que consideraba oportuna no momento que considerei oportuno. Por lo tanto, é o que me remito. Mais alá deso, non digo nada. Insisto, sempre fun libre, sempre me considerei libre e sempre actuei con criterio e objetividade. En algún momento que se pode un equivocar, pode ser certo, pero desde logo nunca me sentín coaccionado, pero sí que ao mellor sentirse un libre e opinar libremente pode ter repercusións. Moi ben. Con todo isto, despois eu creo que xa efectivamente habrá que votar a cousa. Aproveitamos un pouco. Primeiro, as emendas, non? Aceptan as emendas? Sí, hai que... Aceptan as emendas. Vale, entonces votamos a favor da aceptación das emendas, sí? A ver, primeiro, do BNG. Acéptase, sí. Vale. No. Pero votación a favor. Claro, No, votos a favor. Votos a favor, pues ahora, si quieres poner, ahora solo BNG y PSOE. No, sabes, muy bien, vale. Entonces hay empate. ¿Cómo hay empate? Votáis en contra vosotros. Sí. Exacto, hay que hacer segunda votación. Pero... Por eso, 12 hay. ¿Cómo? Sí, temos que votar. Bueno, pues veña, en contra. A del BNG. Hay empate. Bueno, pues segunda votación. Venga, en contra. Votamos... A ver, queda rechazada. Estamos votando a emenda do BNG. Estamos votando en contra da emenda do BNG. Exactamente. Vale. Ahora hai que votar a emenda do PP, non? Vale. A favor? Vale. Queda aprobada. Bueno. E agora a moción do PSOE. Por diñeiro. No. Agora a moción do PSOE. A favor? Non votamos en contra da emenda. Claro. Entonces, a ver, primeiro, cando hai emendas, primeiro votas as emendas, non? E agora votamos a moción. No, pero... A ver, informe... No, evidentemente as emendas votanse separadas. A emenda do PP, evidentemente, eu entendo que é unha emenda de adición, porque engade un punto cuarto. Entón, queda incorporada a moción. Se agora votades en contra, queda rechazada. Non sei se me explico. Claro. Claro, non sei como votasteis a favor. É que o problema de base é que, tal e como todos entendemos, porque aparece como punto cuarto, é unha emenda de engádega. Claro, non ten sentido que se vote en contra dunha engádega, o sea, ou a favor dunha engádega, e despois se vote en contra da propia moción, porque aquella engades. Entonces, pediría yo ao Partido Popular que aclarara, porque eu creo que hai un erro aí de base.
Engádega, pois hai un problema. Home, a ver, non somos tan incoherentes, é dicir, nós votemos unha alternativa. Aparece Engádega, bueno, pois entonces ou se admite de sustitución ou senón, pois votamos en contra, claro. Bueno, xa, pero se ve, pero é un error é un error da nominación porque se ve aí claramente o texto é unha sustitución. O sexto, xa sei que non é o mesmo Engádega que a sustitución. Aí sí que teño que pedir a palabra. Sí, a ver, o que di claramente esta emenda é que unha engádega di acordo engadindo unha cuarta proposta de acordo, hasta aí podíamos chegar, Hasta aí podíamos chegar. E o debate non é o mesmo sendo de engádega que sendo de cambio, Foi moi claro por onde iba, que non aceptábamos, eu explicitei claramente na miña intervención, que non aceptábamos cargarnos con un plan estratégico novo. No debate, home. A ver, a intención era a intención que quedou perfectamente clara antes desta cuestión era que nós non íbamos a aceptar o tema da plan estratégico, nin poñín a fazer máis achegas, é dicir, a súa moción. Era o que íbamos a plantear era esa alternativa. Se denominara ou indirectamente, se vou aceptar todo iso, para que quero fazer o argumentario que fixen. Sí. No. Un plan estratégico é algo moito máis diferente. Bueno, pero por puntos, bueno, se deixan votar por puntos, sí. Bueno, pero estamos falando de que é un erro na denominación, na calificación da emenda, porque está claro que o debate foi clarísimamente noutro sentido. Sí, por poñer orden, porque senón isto é moi caótico. Creo que debería falar co señor secretario que pasa unha vez que xa, porque vostedes votaron unha moción de engádega, non de sustitución, e xa está votado. Entón, por aclarar o procedimento... Sí, pois... No, quero dicir, vostedes votaron unha moción de engádega que engadía un punto cuarto a unha moción presentada polo Partido Socialista que tiña 3 puntos. Entón, falo por aclarar que il se pronuncie e que aclare que pasa co que vostedes xa votaron e que vamos a votar agora, que vamos a votar a moción do Partido Socialista co cuarto punto de seu. Entendo eu. Exacto. No, de feito, é o que estábamos facendo. O único que, bueno, nos sorprendeu un pouco a todos que primeiro se aprobara a engádega e logo se rexeita esa moción. Eu entendo que, para que nos quede claro o sistema, que se presentan mocións de engádega por varios partidos, se incorporarían a moción inicial, por eso se votan por separado. Está claro que o concepto xurídico da engádega é o concepto que é. E é unha engádega. Agora, tamén está claro que o debate foi noutros términos completamente distintos. Porque se eu quero facer simplemente unha engádega, o que fago é reclamar sobre esa engádega, non me poño a falar do resto. Bueno, outra pregunta. Está claro co que diga, outra pregunta. Cabe a posibilidade, porque está claro que o noso espírito non era aceptar os puntos 1, 2 da súa moción, está claro. Cabe... a estas alturas non cabe a posibilidade de suprimir o error que hai. Non, pero se non hai, votamos e acabouse. No, usted fale con... É unha moción do Grupo Socialista, non unha moción do Grupo Popular. Pero a emenda está votada. Claramente da calificación da emenda. Xa está, non hai máis voltas, está claro. Está claro que todo o mundo sabe cal foi o sentido do debate, e está claro que evidentemente nós non estábamos de acordo ca súa proposta. Agora, o que debíamos haber posto era unha emenda de sustitución, se aceptara ou non, efectivamente, e puxemos unha de engádega. Bueno, pois, evidentemente, hai ese error e recoñecemos na calificación. E, por lo tanto, pois nós temos que ser consecuente co debate e non ca puridade da calificación, e eu entendo, ou sea, temos que votar en contra, lóxicamente, da súa moción, porque non é unha engádega o que vamos a facer aquí, senón é en contra do espírito do que nos defendemos, para defender a nosa emenda.
Está explicado por qué. Creo que xa ampliamente no debate. Pero que por dúas veces se repite na moción, o sea, no título, e despois Está claro, home, está que é un error, está claro. Non vamos a decir o contrario. Evidentemente é un error, está claro. Bueno, pois entonces votamos a... Mocións do PSOE con engádega do PP incluído. Bueno, vale. Pois veña. A favor? En contra? Hai algunha abstención? Abstense. Bueno, pois entonces queda rexeitado. Bueno. Perdón. Cos seguintes puntos que son os asuntos de urxencia. Aquí, bueno, dou a palabra ao señor secretario que hai dous asuntos que son dúas correccións que xa fixemos meramente nas comisións. Vale? E, por lo tanto, ten a palabra o señor secretario. Sí, gracias, presidente. Bueno, xa se informou os grupos de que sigan entre estes dous asuntos por urxencia. Trátase de dúas correccións de erros. O primeiro no programa de cooperación relativo ao ciclo da auga, onde se corrixen 3 cantidades relativas ás asistencias técnicas do Consorcio de Augas de Valdeorras. En segundo lugar, o programa de cooperación de obras co Concello de Ourense, onde a petición precisamente deste Concello se rectifican os importes de dúas obras que estaban intercambiados. Procede en primeiro lugar ratificar a urxencia, se así o acepta a corporación, logo votaríase a aprobación definitiva destes dos programas. Bueno, isto está falado, se non sei se alguén quere intervenir. Se non, votamos a urxencia, sí? A inclusión. Por favor. Vale. Queda aceptada a urxencia e agora votamos En primeiro lugar, o do ciclo da auga, a corrección do ciclo da auga. A favor. Absteñes, vale. Vale, bueno. E o programa de cooperación. E o programa de cooperación do Concello de Ourense. A favor. A favor. Absteñes ustedes tamén, non? Bueno, vale. No apartado de rogos e preguntas, teño dúas por escrito do BNG. Cando queiran. Sí, bueno, a primeira fai referencia... Bueno, pero antes teño que... Perdón, non quería decir nada disto, pero o do campo de fútbol é que é un pouco psicodélico todo isto, porque levamos desde o bloque dicindo fai moitísimos anos que o que hai que facer é un novo campo noutro sitio, porque ese sitio non é axeitado tal como teñen dito infinitas veces. E agora resulta que, por certo, dase conta o Partido Popular, despois de invertir 2,2 millóns de euros na reforma dese campo, de que está mal. E pois, Rafa, Susana, xa deixaste desmangado a Jácome unha vez. Así que, por moi amigo que vos sexa, xa o deixaste desmangado unha vez. Que renegaste, bueno, pois porque acabas de decir que non é o jefe, porque como che é un amigo nunca o deixaste mangado, acabas de deixar mangado. Entón, son destas cousas que hai que decir, Vamos alá. Porque todos tamén temos outro dereito a contestarlle. Claro, usted tamén ten dereito a falar de cousas que están fora do orden do día e eu a contestarlle. A ver, non nos volvamos locos sempre co mismo. Estamos falando de que aí se mellorou un campo de fútbol e hai a posibilidade de facer un campo de fútbol novo que non ten por que ser eliminar ese. Non ten por que ser eliminar ese. E eu creo que ese, e tamén tampouco se pode privar a cidade de ter outro tipo de campo de fútbol. Xa hai unha coordinación entre administracións, igual que falábamos de facer un pabillón de gimnasia, que creo que é necesario, e que tamén un pabillón, en principio, é unha competencia municipal, estamos dispostos a participar outras administracións nesa competencia municipal para exercelo, por que non facer un campo de fútbol? Pero é un debate que temos aí aberto, tampouco queremos que teña máis recorrido que se corresponde facelo e aportar cada un dentro das posibilidades. Perfecto, benvidos, perfecto. Levámoslo dicindo hai moito tempo. Bueno, vamos ás preguntas. A primeira fai referencia ao edificio este contiguo que era a antigua sede do INORDE, no que xa se fixéramos algunha pregunta e a resposta é que iba a albergar o Centro de Interpretación do Ciclo da Auga, pero non volvemos a saber nada máis deso. Non sei se temos algunha nova información. Sí, se lle vai a pasar un informe por escrito que non me vou a reproducir aquí, pero efectivamente dando conta dos avances nese anuncio que se fixera dentro do principio ligado ao perte de auga vaise a facer nese edificio, así se acordou no seu momento, se acordou xa
neste caso, o 28 de febreiro do 25 deste ano, a parte correspondente á antigua sede do INOR, de propiedade desta Diputación de Ourense, foi destinada para albergar o Centro Intelixente da Xestión do Ciclo da Auga. Vale? Acordou nosa corporación. Bueno, seguimos dando pasos para facer realidade este centro intelixente que ten un carácter de control, de albergar o control dos datos derivados da digitalización do ciclo da auga e, por outra parte, un aspecto expositivo tamén do que é todo o proxecto e, concretamente, nestes momentos, logo de que se encargara, se reformulara o proxecto eliminando os laboratorios que non collen aí e teñen outra solución, pois encargouse un proxecto que estará, licitouse e encargouse un proxecto que estará rematado a finais de xaneiro e ese proxecto enténdese, ou sea, prevese que no mes de febreiro se proceda á licitación e a contratación das obras destinadas a albergar ese centro intelixente da auga, de acordo? Insisto, está o proxecto contratado e ten como data de entrega a finais de xaneiro. Moi ben. Eso di que... Teno por escrito completamente nun informe da área de medio ambiente. Ben, a segunda ten que ver outra vez co tema do fútbol. Digo porque nesto teño que recoñecer que estou algo perdido no seguimento que lle facemos aos investimentos que fai a Diputación sobre distintos campos de fútbol e anuncios de X cantidad de 150.000, 100.000 euros que se van a invertir. Ao final teño que recoñecer que me perdín, co cal por eso pedimos que nos fixera unha relación de todos os convenios que hai e todos os pagos e compromisos da Diputación Provincial con todos os campos de fútbol que están agora mesmo en contratación ou en execución. Bueno, pois aí hai que distinguir entre os 6 que están xa executados e que se están inaugurando xa todos e que foron obxecto das correspondentes subvencións nominativas con ese criterio que foi igual para todos, un máximo de 500.000 euros e un 10% de aportación municipal. Eso foi para todos. En estes momentos temos dous que agora si nos, bueno, agora enténdese que nos piden que se faga mediante convenios ou antes eran mediante subvencións nominativas ano a ano, pero agora mesmo hai dous campos de fútbol que teñen convenios. Este é co Concello de Cenlle, firmado o día 7 de novembro do 25, e co Concello de Viana do Bolo o 10 do 11 do 25. O proxecto de Cenlle ascende a 679 euros, do que a Diputación financiará 362.411 e o 10% restante, 40.267, serán a cargo do Concello. E a construción do campo de herba artificial das carretas de Viana do Bolo ascende a 492.296 euros, dos cuales a aportación da Diputación será 443.668 e o do Concello 10%, 49.296. Os convenios que faltan, o que falta por cofinanciar, pois no caso do Concello de Cenlle, o cofinanciamento do proxecto é o seguinte: 2025 foron 150.000 euros, 2026 150.000 euros e o restante 62.000 no ano 27. No de Viana do Bolo, pois son 150.000 no 25, 150.000 no 26 e 143.000 no 27. Isto é o que hai agora mesmo. Vale. Alguna cousa máis? Non? Bueno, pues finalizamos a sesión. Feliz Navidad, ou felices festas, feliz Navidad, ou como lle queran chamar a todos, vale? Venga.